que é o primeiro pleno telemático que se fai por Xestiona, por este sistema. En todos os sitios se cocen fabas. Hai grandes capitales de provincia que aínda non levan feito ningún pleno telemático, nin ninguna xunta de goberno, nin comisións informativas, e son capitales de provincia e cidades importantes. Este é o primeiro premio, como digo, que se fai polo tema Xestiona, e algunhas dificultades probablemente vamos ter. Eu pido que sexades comprensivos, porque, por exemplo, acaba de anularse o pleno de Lugo. Xa mañán había pleno en Lugo e acaban de anulalo por problemas técnicos. Quere dicir que isto non vai ir á perfección, sobre todo mentre non teñamos un pouquiño máis de experiencia todos funcionando. Por a miña parte, pois nada máis, vamos dar comenzo. Vale. Digo que vamos dar comenzo ao pleno extraordinario que tiñamos convocado para hoxe. En primeiro lugar, antes da ratificación da urxencia da convocatoria, eu quería transmitir a miña condolencia ás familias dos fallecidos por coronavirus en España, desexarlle aos que están enfermos que se recuperen o antes posible. Supoño que será o sentir unánime de todos nós, pero en todo caso, para non andar abrindo ahora micrófonos, cando no punto 1, a ratificación da urxencia da convocatoria, vos dei a palabra aos distintos líderes dos grupos, xa aproveitades para dicir se estades de acordo ou non con transmitir as nosas condolencias, porque eu fago en nome do meu grupo, cada un que faga en nome do seu, se o estimo oportuno, ou diga que non as quere transmitir tamén se o estimo oportuno. Por lo tanto, vamos co punto 1, ratificación da urxencia da convocatoria. Traemos este pleno a ratificar por urxencia porque é extraordinario e porque xa saben vostedes, e así foi falado cos líderes de cada grupo político, o que ocurría para facer este pleno non nos daban os plazos. Este pleno habría que desplazalo a semana que ven, xa coincidiría prácticamente co ordinario, motivo polo que os plazos tanto das comisións informativas como desto, como do pleno, pois non se cumpliron na súa totalidade. En todo caso, este pleno, como saben vostedes, foi convocado o mércores á noite, polo tanto, non vai o prazo completo, pero si supoño que tiveron tempo de analizar as distintas cuestións, aínda que non como se houbera normalidade, porque iso é imposible que as limitacións que nos dá traballar desde un plano telemático. Así que o primeiro punto é a ratificación da urxencia. Vou dar, Carlos, eu podría ter aquí os líderes dos grupos, senón para buscalos aquí leva un tempo tremendo. No, ellos poden activar su audio. Bueno, podedes activar o vosso audio, entón cada un activado o vosso audio. Turno para Paco Vilariño para a ratificación da urxencia. A favor. A favor. Turno para... Estamos falando da ratificación. Sí, pero dixeches que podíamos... Sí, perdón. Vale. Si no, nos, obviamente, desde o BNG queremos sumarnos as condolencias das persoas falecidas polo tema da pandemia e tamén, a parte de sumarnos esa petición, tamén facerla pública e que creo que debíamos facer desde o Concello de Lalín de agradecemento a todas as persoas que están no día a día traballando en primeira línea. Falo de sanitarios, falo da xente que está no supermercado, nunha gasolinera, en correos, etcétera, para que desde logo os demais podamos estar na casa protegidos e demos parado isto, non? Tamén penso que sería necesario facer esa extensión. Moitas gracias, Paco. E o turno para o Partido Socialista. O que vai a falar, que active o micrófono, por favor. Sí. Partido Socialista, quen ten a palabra quen quere a palabra para a ratificación da urxencia? Que active o micrófono. Sí, ahora sí, aquí non activado. Vale. Bueno, bons días a todos e a todas. Evidentemente, unirnos a esas condolencias que acaba de expresar tanto o señor alcalde como o concelleiro do BNG, e desexo de recuperación a todos os familiares
afectados polo coronavirus, e, por suposto, tamén ese agradecemento que tamén continuamente toda a sociedade mostra hacia todo aquel personal de todo tipo que está facendo que isto sea moito máis levadeiro. Quero aproveitar tamén brevemente para decir, como xa manifestamos nas comisións informativas, que a nosa desconformidade como se desenvolveu a convocatoria deste pleno, especialmente porque non entendemos como temas que podían, ou que xa estaban xa elaborados de antes, non se nos pudo dar acceso á documentación, e o acceso á documentación foi a última hora da víspera das comisións. E logo, cando ves os temas que están ali, porque os temas que realmente non teñen tal urxencia, e que poderían haber, ou xa non digo quedado para outro pleno, pero por lo menos que se nos houberan facilitado antes, porque o volumen de documentación é tal que resulta absolutamente imposible poder prepararlo. Nese sentido, por eso, manifestar a nosa desconformidade. Entendemos os problemas que hai por esta situación, pero creo que se podía haber feito bastante millor. Por eso, simplemente vamos a absternos. Se pode costar aquí a abstención para a efecto da Secretaría. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Ten a palabra. Activa o micrófono, por favor. Está activado, entendo, non? Sí. Sí. Bo día a todos e a todas. Sumarnos, evidentemente, ás condolencias por todas as mortes relacionadas co coronavirus. Tamén agradecer moitísimo o traballo de todas as persoas que están traballando neste momento, sanitarios, bombeiros, Policía Local de Lalín, Protección Civil, que creo que están facendo un grandísimo traballo, e tamén a todos os traballadores e traballadoras afectados, autónomos, toda a xente que ten os seus comercios, os seus negocios pechados, que non saben aínda cando van poder abrir e que están esperando que dende as institucións os axudemos, e mandarlle toda a nosa solidaridade, a nosa forza e decirlle que estamos dende Compromiso convencidos que os políticos vamos a servir para algo máis que para rifar e que vamos a estar consensuando medidas para axudarlles o antes posible. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Secretario, como quere que fagamos a votación? Cada líder vota polo seu grupo ou votamos un por un? Eu entendo que sería mellor que el líder de cada grupo, o voceiro, pois dixera o sentido do grupo, e se hai algún que discrepa, pois que o dixera expresamente. Perfecto, pois facemos así. Entón, voto de Bloque Nacionalista Galego. Activa o micrófono. A favor. Voto do PSOE. Activa o micrófono, por favor. Abstención. Voto de Compromiso. A favor. Bueno, pois cos votos a favor do Grupo Municipal Bloque Nacionalista Galego de Compromiso por Lalín e Partido Popular e que a abstención do PSOE queda aprobado por maioría. Punto segundo. Punto 2. Ratificación da aprobación por decreto do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos número 13 por motivo da situación do estado de alarma. Ten a palabra a concelleira de Facenda, dona Raquel. Abre o micrófono, por favor. Bos días. Ben, este expediente de facturas é o que correspondería no tempo o que se tiña que levar no pleno do mes de marzo, pero, bueno, como todos sabedes, pois non se puido celebrar por mor desta situación que estamos atravesando. Entonces, o que se fixo foi aprobalo por decreto e agora ven a ratificación de dita aprobación destas facturas. E o montante do expediente é de 290.344,62 euros e na súa maioría corresponde a facturas de enerxía eléctrica, mantemento alumbrado, suministro de pellets, etc. Moi ben, moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Active o micrófono, por favor, señor Vilariño. Xa o teño activado. Vale. Vamos a ver, nós porque sabemos que está tasado o tempo deste pleno polo sistema no que estamos celebrando, non vamos a entrar no fondo, pero sí, desde logo, nos atopamos noutro pleno máis, pois no que o anterior goberno tanto nos criticaba, non? Coa retiración de facturas de servicios que siguen sin licitarse, pois resulta que mes tras mes, e vostedes que iban, bueno,
pois iban solucionar isto que nos achacaban no anterior goberno, pois vemos que un ano casi despois sigue sendo exactamente igual, non? Por lo tanto, nada, vamos a absternos e xa falaremos máis cando as condicións técnicas tamén sexan propicias, non? De acordo, moitas gracias. Turno para o Partido Socialista, ten a palabra, active o micrófono, por favor. Ben, pois ha dito sempre, o que non iba a ocurrir nunca con este goberno ocurre todos os días e ademais prácticamente en todos os puntos que vamos no pleno. Nada, simplemente que eso, a ver cando, se algún día chegas a corrixilo porque foi o que prometeste. E nada máis, decir que tamén que nos vamos a abster, xa diría xa que xa pode tomar contra o secretario para non volver a intervir e digamos, evitar demoras. Moitas gracias. Turno para Compromiso, ten a palabra. Bos días. Bos días, Teresa. Bos días a todos. Nada, decir que a aprobación por decretos nada que obxectar, o importante neste momento era dotar de liquidez ás empresas, co cal nese punto nada que decirvos. Sí que, como é ben sabido, os gastos dos exercicios anteriores que xa corresponden cun exercicio pechado, sí que é normal que veñan, o que non é normal que veñan sigan vindo as facturas reparadas de peles, cando isto xa houve un contrato na nosa época, xa houberon adjudicatario e o adjudicatario despois, como non estaba de acordo co precio que se había presentado, non había presentado a documentación para firmar o contrato, fomos moi criticados por eso. Tedes a base para facer o contrato, tedes unha consulta de mercado, tedes todo feito, debería de lo haber sacado. Nós tiñamos tamén en vigor o contrato de mantemento do alumbrado público que vencía en setembro, xa no voso goberno, e que tampouco o sacastes, co cual eu creo que aquí tiñades que aproveitar este mes de que desgraciadamente non se puido prestar atención ao público para que chegarades cargados de, bueno, xa o primeiro de axudas propostas para axudar aos nosos autónomos, ás nosas PEMES, ás nosas empresas que tan mal están o pasando, a xente en xeral que ao mellor perdeu o seu traballo, entonces tiñan que vir todo propostas a este pleno, baixo o meu punto de vista, para axudar nesta pandemia. Entón, e se non, polo menos tamén traer eses pregos xa redactados, cousa que voto de menos. O noso voto, xa aproveito para dicilo, vai a ser abstención. Moi ben. Nós poderíamos intervir e facer un segundo turno, pero para evitar ese segundo turno, pois xa interveño eu simplemente dicindo que gracias a Deus por dar tido isto como temos nestes momentos. Xa sei que para ustedes desde a oposición veno moi fácil, pero que nos viría aquí traballando con esta situación como nos toca traballar a nosa hora. Por lo tanto, mire, claro que non houve pleno ordinario, non o pudo haber, non houve ningún concello, pero mire, somos, cando dixenlle antes que hai varias capitales de provincia que ainda non fixeron ningún pleno, ningún xunta de goberno, nin comisións informativas, telemáticas nin das outras, claro está, porque das outras non se pode. Por lo tanto, claro que non está a documentación en tempo e forma como nos houbera gustado, claro que non, pero non hai outra forma de facelo. Por lo tanto, gracias a Deus por poder telo como temos en esta maneira, se fixemos por decreto, sabo que aí se fixen eso por decreto, foi por mandato do que me aconsellaron aquí na casa para non paralizar o funcionamento do Concello. Así que vamos a votar o punto 2, turno para o voto para Francisco Vilariño. Activa o micrófono, por favor. Abstención. Abstención do Bloque Nacionalista Galego. Turno para o SAE. Cristóbal, apreta o micrófono. Abstención. Turno para Compromiso. Abstención. Abstención. O Grupo Popular vota a favor. Por lo tanto, votos do Bloque Nacionalista Galego, de Compromiso por a LIN e do PSOE abstencións, que suman 9 abstencións, en contra non hai ningún voto, e a favor os 11 do Grupo Popular. Queda aprobado por maioría. César. Sí. Tú misma. A ver, espera que acaba... No hai ningún voto en contra. Non hai ningún voto en contra. Está correcto a votación, César? Está correcta? Sí. Moi ben. Bueno, voulle dar entrada a Román Santalla, a ver se dou, porque retrasouse un pouco na entrada, entón tiña que ser César, a ver se dou desde aquí. Espera, admitir. Sí. Hola, Román. Román, entraches?
Ahora sí debo entrar. No, pues yo aquí no lo veo. No fondo, o último. Sí que está. Román, a ver que llevo activado o micrófono. Román, entraches? Sí, alcalde, está aquí, Sí, vale. sí. Perfecto. Correcto. Vale, pois xa está Román tamén presente, entonces estamos os 21 concelleiros. Vamos co punto 2, o punto 3, perdón, o punto 3, expediente 1354, recoñecemento extrajudicial de créditos número 16. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Raquel. Activa o micrófono, por favor. Vale. Ben, este é o expediente que correspondería ao mes de abril. Non van todas as facturas porque como se intentou meter o máximo posible para que o pleno é un pleno extraordinario e é anterior á fecha prevista. Son facturas de mantemento de alumado, de gas, de reparacións de maquinaria, de suministro de gasolina. Este expediente pois corresponde a un total de 23.174,17 euros. En canto que se decía no anterior punto, obviamente se están redactando os pregos de moitos contratos, pero desde que se decretou o estado de alarma, pois a plataforma está pechada e non se pode licitar ningún. Entonces, sí que se está avanzando no prego dos contratos, pero tampouco, aunque quixéramos sacalos, pois non se podría. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra turno para o Bloque Nacionalista Galego. Señor Vilariño, activa o micrófono. Nos vamos a estar igual, en todo caso, a ver, non nos amparemos na actual situación para decir que non se podería, o que houve xa tempo. En segundo lugar, que nós non queremos demorarnos neste pleno nestas cuestións, xa digo, xa tenemos tempo de sobra, entendemos que non é o que máis surxe os nosos veciños, pero que en todo lugar é un tempo, ainda que non destramitado licitacións, para ter todo o traballo previo para esas licitacións poder facelas e que non se está facendo. Entón, falemos claro a xente, non? Por tanto, eu digo, non vamos perder máis tempo nesta cuestión, ímonos a ester, entendemos que é prioritario que a xente cobre, iso sí que é para nós unha necesidade imperante que este sexa o máis rápido posible a hora de poder pagar o que ten pendiente os veciños. Neste momento é o que nos ocupa e non, desde logo, non nos poñen problemas nese sentido. Moitas grazas. Turno para Partido Socialista. Quen intervén? Activa o micrófono, por favor. Igual non interviremos, tal para incidir no que estamos dicindo sempre respecto a este tema, pois xa non vale a pena. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Activa o micrófono que vai a falar. Pois mira, estou de acordo que a plataforma de contratación está pechada. É moi brevemente decir que se os pregos está todo feito, despois colgalo na plataforma é moi sinxelo. De todas formas, tamén decirvos que non tiñades o traballo previo porque foron caducando contratos que non sacastes, é dicir, non vos amparedes nesta situación porque, desgraciadamente, só levamos un mes nada máis. Decirvos tamén que a concelleira na Comisión de Facenda díxonos que a única factura que tiña relación ou que traía a causa do COVID era a licencia anual de antivirus. Para todas as facturas que veñan reparadas por este motivo, porque haxa que tomar calquera medida ou que aquí non podemos esperar a un proceso de contratación, en esas facturas ides ter o apoio de Compromiso. Todas as medidas que vayan relacionadas co COVID, aí sí que ides ter o apoio. O importante é salir todos xuntos canto antes desta pandemia e mitigar na medida das nosas posibilidades esta situación. Entonces, aí sí que ides ter o noso apoio. Aproveitade esta época sin atención ao público, volvo a incidir, para poñervos ao día e sacar pregos para adiante. Traballade. A noso voto... Perdona, di Teresa. Xa vos iba a dicir que o noso voto é unha abstención en este punto, pois se despois non queredes volver a dar a palabra. Vale, se vos parece, pois, se ninguén se sinta aludido, pois xa pasamos a votar. Pero, Teresa, que vostede afirme que aproveitemos este tempo sin atención ao público para facer... Vostede sabe como está traballando o Concello? Non é unha pregunta que lle fago. Mire, estamos traballando telemáticamente con teletraballo e iso significa unha merma importante. Mire, eu estuve traballando na casa un mes menos un día. Se viño para o despacho todos os días desde o luns é porque rindo máis aquí
nunha mañá e nunha tarde que na miña casa en 3 días. Por tanto, eu calculo que o rendemento do Concello é un tercio aproximado, é un tercio do que sería na realidade funcionando todos presencialmente, como moito. Digolle que é un tercio. Pero tamén lle aseguro unha cousa, que é infinitamente superior a moitos concellos similares ao noso. A moitos concellos co teletraballo, nós temos moitísima xente teletraballando e están salindo as cousas para adiante, non a velocidade que nos quixéramos, ni moito menos, pero mire, lexos de axilizar o traballo que tiñamos pendente, estáse ralentizando. Entende? Lexos de axilizar o traballo que tiñamos pendente, non só imos quitar traballo, senón que esta pandemia vai nos obligar a acumular ainda máis. Porque, mire, en contratación temos unha persoa contratada temporalmente, porque a jefa de contratación está de baixa médica, e temos traballando unha persoa temporalmente, que creo que lle acaba o contrato dentro de poucos meses, está co teletraballo desde a súa casa. Vostede creo que as condicións que se dan ahora mesmo no Concello, que podemos, como non hai atención ao público, adiantar traballo. Vostede cree que podemos adiantar traballo? Non. Eu vou dicir o que vamos facer. Vamos intentar atrasar o menos posible o traballo. Vamos intentar atrasar o menos posible. Pero mire, se había un cúmulo de expedientes así de grande, para poñerlle unha idea, cando termine o encerramento, pois ese cúmulo non vai estar máis reducido, senón que vai estar ampliado. Esperemos que o menos posible. Nós facemos todo o que podemos e cos medios que temos. E teño que decir que ningunha queixa para o persoal do Concello. Estamos facendo, eu creo que o mellor que se pode, hai moi boa predisposición por parte de todos, non teño queixa dun solo funcionario que se quixera escaquear, porque neste momento a mellor era fácil, incluso, sobre todo, despois de que se soupo que eu estaba positivo, parecía que podía haber unha estampida, e non a houbo. Só houbo 4 persoas que pediron o test e que saliron negativas, afortunadamente. Por lo tanto, eu teño que decir que a mellor predisposición de todos os funcionarios, sin lugar a dudas. Ahora, o rendemento é infinitamente menor que antes, infinitamente menor. E se antes, co funcionamento a tope, tiñamos expedientes acumulados, agora non nos vamos ainda se nos van a acumular máis, non teña ningún dúda. Eu podía dicir, sí, vamos fazer o que poidamos para quedar ben. Non, vai haber máis expedientes acumulados cando termine isto, había cando empezamos, sin duda, e xa había bastantes. Por tanto, iremos sacando cando poidamos e o mellor que poidamos. Desde logo, mire, por nós non vai quedar. E tamén lle vou dicir unha cousa, por horas de traballo do goberno tampouco. Agora, temos as limitacións que temos. E isto, moitas cousas ainda non se sabe como van quedar, porque ten que darse conta vostede de que a día de hoxe, ainda o goberno non se pronunciou dos medios que imos ter e as ferramentas que imos ter nos concellos. Onte houve executiva da FEGAN e os alcaldes de todos os colores políticos, Mareas, Bloque, PSOE e PP, e pedimos ao Ministerio, porque fixemos unha consulta a principios de febreiro, e onte ainda non nos habían contestado, motivo porque algúns, empezando por min, nos cabreamos, unhas consultas mínimas co que podemos contar. E non se lle contestou nin a FEN, nin a FEGAN. Por lo tanto, se o goberno nos di que ferramentas temos e aínda non legislou, e dixo que iba a legislar, pois mal andamos. Por lo tanto, nós dependemos de nós mesmos nunha parte, e noutra parte de outras administracións. E se agora mesmo, por exemplo, o presidente da FEN, dixo que lle pedira e que tiña o compromiso do ministro de flexibilizar a regla de gasto. Flexibilizouna? Non. Por lo tanto, ahora mesmo non temos flexibilidade. Podemos ter? Non sei. Entón, claro, nós estamos traballando tamén con hipótesis e ao mesmo tempo a realidade que hai agora mesmo. Por lo tanto, temos que traballar as ferramentas que temos que traballar. Pero eu entendo que o goberno este moi ocupado facendo outras cousas máis prioritarias, algunhas delas podían non facelas, tan prioritarias, pero eu entendo que neste momento calquer goberno que lle tocara lidiar con esta pandemia non o iba a ter fácil. Eso seguro. Así que eu podo entendelo, pero creo que un ministro de Administracións Públicas, bueno, neste caso, respondelle a un departamento que é a Secretaría de Estado, máis co ministro, pero quedou que a FEN de na semana pasada dar un adianto do que van facer para que nós fóramos traballando con objetivos. E na semana pasada, acabou a semana pasada, se acaba esta, e 15 días despois, o que dixo a Secretaría de Estado, aínda non se pronunciou
E ainda a FEN non nos dou ningún traslado aos concellos do que podemos dispoñer. Por tanto, a ver, nós facemos o que podemos cas ferramentas que temos. Eu xa sei que para a oposición nunca vai ser suficiente o que faga o goberno, sexa quen sexa o goberno, e sexa quen sexa a oposición. Eu xo entendo, é xogo político, pero agora non nos pida, porque se vostede nos vira a nós de vagonetas, podría entendelo. Pero o goberno estamos traballando todos, sin excepción, o mellor e o máis que podemos. Eu xa sei que para ustedes non nos convenceremos. Alguén quere intervir, por favor? O que quere intervir, que active o micrófono directamente. Eu moi brevemente, sin nadie dos meus compañeiros dos grupos de oposición, por alusións, e nada, decirvos que, como ben decía vostede, cando era oposición, sempre quedan funcionarios dentro que informan aos concejales e eses funcionarios o que nos transmiten a oposición é a desaparición do grupo de goberno, é dicir, que sí que lle chama moito a atención que nesta pandemia que estamos a vivir que non haxa esa implicación e ese traballo por parte dos concejales e que lle poñan temas sobre a mesa. Entonces, eu sou desafortunados porque nos deixamos as cousas ben feitas e vos te podedes cubrir a baixa desa técnica de contratación que non las tivemos de baixa e prevendo esa baixa, tiñamos unha bolsa para cubrila. O que pasa é que ningún dos técnicos se quixo vir a Lalín porque era unha baixa por maternidade. Vos, tirando desa bolsa, podéstela cubrir gracias ao traballo do anterior goberno. Entonces, eu só digo que aproveitedes esta época para traballar arreo e que hai dificultades, sí, pero que a min o que me doi é que o Concello de Lalín vai á cola en medidas do COVID. Iso é o que me doi. Gracias. Pois, moitas gracias. Que non lle doi a nada, porque, mire, a xestión dos seus 4 anos de goberno, especialmente na materia económica, que lle correspondía a vostede, deixa moito que desexar, moito que desexar. E dentro de 4 anos falaremos, cando pasen 3 anos máis, falaremos e compararemos, incluído a crisis do COVID-19, incluída a crisis do COVID. Entón, vamos a fazer un comparativo, non se preocupe, vámonos a ocuparnos de fazer un comparativo, e a vostedes tamén se van a ocupar de facer outro comparativo. Dos veciños quererán a vostedes ou a nós, e ao que lle crean, pois xa se saberá. E xa se verá. Por lo tanto, tranquila, porque se algo queremos copiar da súa praxis é de non facer como facían vostedes. Eu xa sei que cada un arrimalla asco a súa sardiña, pero mire, non meto aos funcionarios polo medio, dona Teresa, non meto aos funcionarios polo medio. Os funcionarios teñen que facer a súa función, non facer de espías de ninguén. Por lo tanto, que hai funcionarios afíns a un grupo ou outro, eso sabémoslo todos, sempre o sou, pero se lle pasan información, por favor, que lle pasen información veraz. Primeiro, que ese funcionario non é o mesmo que este na súa casa facendo teletraballo que este traballando aquí. Como pode dicir que os funcionarios lle dicen eso se é mentira? É unha absoluta descarada mentira. Mire, eu non viñen físicamente ao Concello, pero estuve pendiente 24 horas do Concello de Lalín. E non viñen porque non podía vir. En canto que me autorizaron a vir, xa viñen desde o minuto 1, mañá e tarde. Por lo tanto, como pode dicir que ve o grupo de goberno desaparecido? Mire, primeiro, informaron a mal. Segundo, non meto aos funcionarios polo medio deso. Diga que a vostede lle parece. Non meto aos funcionarios. Porque realmente está dicindo moi pouco de vostede, porque está utilizando a un terceiro para decir que teñen espías aquí dentro do Concello. E ainda que os teñan, polo menos non o diga. E segundo, mire, non estamos aquí físicamente. E non nos verán porque nós temos reunións todos os días por videoconferencia o goberno. Por tanto, a ver, un pouco de seriedade, Eu creo que o pan pan o viño villo, que poidan vostedes querer vender que nós non estamos traballando é unha auténtica falacia. Pero bueno, alá vostedes. Nós seguiremos o noso e vostedes sigan o seu. Vamos a votar este punto que é o punto 3. Bloque Nacionalista Galego ten a palabra, voto. Activo o micrófono. Abstención. Abstención do Bloque Nacionalista Galego. Soe, active o micrófono. Ten a palabra. Abstención. Abstención. Compromiso por Galicia. Ten a palabra. Active. Abstención. Abstención. Ben. Grupo de goberno a favor. Por lo tanto, a abstención dos 3 grupos da oposición con ningún voto en contra e co voto a favor do Grupo Popular,
queda aprobado por maioría. Imos co punto 4. Expediente recoñecemento extraoficial de créditos número 17. Perdón, sí, expediente de recoñecemento de créditos extraoficial número 17. Ten a palabra a teniente alcalde. Activa o micrófono, por favor. Sí, hola, bos días. Ben, este expediente ven aquí, este expediente de recoñecemento, por unhas diferencias de interpretación tanto da parte de fiscalización do señor interventor como a parte técnica do Concello e o director de obra, concretamente en relación ás obras de rehabilitación no edificio da Rúa Manuel Rivero. A empresa Depur GM, Deseño e Obra, foi a adjudicataria desta actuación por un importe de 151.915,31 IVA incluído. Durante a execución desta obra, prodúcese unha variación nas medicións do proxecto e, polo tanto, hai uns incrementos resultantes desas medicións que ascenden a 15.188,64 IVA incluído. Ese é o importe do cal é o resultado deste recoñecemento extraxudicial. Non obstante, quero indicar que o importe total desta liquidación supón unha porcentaxe do 9,99% do presuposto da adjudicación das obras. Unha porcentaxe que non supera o 10%, o límite do 10% definido na lei, recollido na lei de contratos do sector público. Indicar tamén que encontrámonos con un proxecto que se fixo tal cual... Perdón, Paz. Pido a todos concreción, porque 4 horas pasan rápido. Levamos 51 minutos consumidos. Por lo tanto, eu pido a ser posible, o resumen do resumen, para que poidamos meter o pleno en 4 horas. Entón, continúa a intervención, por favor, pero abrevia o que poidas. Gracias. Estaba indicando que este é un proxecto que se mantivo en todo o desenrolo da obra, o proxecto que estaba diseñado e que estaba definido e que consistía en 5 vivendas e un baixo á dereita, no cal se situaban 4 locais e un baño. É certo que durante as obras estudiouse a posibilidade de realizar pequenos cambios que se permitían para que nun futuro ese baixo que está situada á man dereita que pudera ser unha vivenda accesible para persoas con mobilidade reducida. Polo que transmiten e polo que informan os técnicos, non se considera que houbera ningunha variación polo que respecta ao que estaba previsto no proxecto inicial e este é o resultado deste recoñecemento que presentamos. E, en principio, pois nada máis que aportar. Moitas gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Por favor, concrete o máximo que poida. Gracias. A ver, o que non quita que na concreción este goberno faga máis mínima autocrítica do que estamos tratando. Isto é unha chapuzada que desde logo noutro momento que non fora o desta pandemia pois teria consecuencias evidentemente moito máis graves. Non estamos falando, porque menuda argumentación expresa este goberno, cando di que se debe, claro, como sempre, que se debe a diferenzas entre os técnicos da casa e os técnicos que xestionan ou controlan dita obra. Iso é o que vostede expresa. E, en segundo lugar, di tamén, como se algo tivera que ver para intentar tapar as miserias neste tema, é que non supera o 10% do límite do que pode ser do que entendíamos antes, por exemplo, como un reformado nunha obra. Pero é que nada diso é certo. O que é certo é o que pon o propio informe que vostedes aportan no expediente, onde di que neste caso o gasto fíxose sen crédito no ano 2019 e non seguiron os trámites necesarios para executar maior gasto como consecuencia dun aumento de obra no que non excedía un exceso de medición. Vostedes gastaron
unha cuantía, por eso teñen que traerose aquí, unha cuantía que non tiñan nin orzamentada, nin tiñan os cartos para executala. Isto non o fai un neno de 5 anos que xogue a ser concelleiro nun goberno. E vostedes son capaces de facelo e de traer isto aquí e non sonroxarse nin tan siquiera pedir disculpas. Botarlle a culpa aos funcionarios, aos técnicos, pero desde logo a situación, bueno, se isto chegamos a facelo nós no anterior goberno, isto desde logo ocuparía, estou convencido, moitas portadas. E non xa non pola cuantía, que efectivamente pode ser o de menos, ou técnicamente pode ser o de menos, senón porque o básico, o ABC de calquer concelleiro é saber que ten que ter autorización de gasto e partida para poder facer un gasto. E cando sucede o contrario, amosas claras que tipo de goberno temos. E polo menos vostedes, que son especialistas en escaquearse, que xa escoitei antes este termo, non se escaqueen e pidan disculpas, porque eu entendo que aquí ninguén fai gasto sin consultalo, e quen é o responsable de dita obra será este goberno. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista, ten a palabra, que active o micrófono que vai a actuar. Bueno, bons días a todos e todas. Nada, neste tema, pois decir que o contrato de reformas de vivendas do Manuel Rivero saiu dunha licitación conxunta, sendo as vivendas un lote, a senda Peonil do Rodo outra. Dentro do plan había 6 vivendas que se trataba de rehabilitar para logo utilizalas con un alugueiro social para uso de familias con poucos recursos e aproveitar tamén para arranxar a coberta do número 3 e utilizala nun futuro, para que non se deteriore. Nas 6 vivendas non se contemplaba ningunha adaptada, xa que técnicamente parecía que non se podía facer. Pero finalmente optouse por transformar unha, desfíxose o baño e fíxose un totalmente distinto. De aí eses cartos a maiores que non estaban contemplados e non tiñan crédito consignado. Como dixo Paco, isto parecenos un pouco chapuza. No expediente non temos informes técnicos, pero xustifícase como un exceso de medición. Gástanse máis unidades das que nun principio había contratadas. O problema é que se saltan os procedementos, como, por exemplo, o de ter o crédito consignado, o crédito orzamentario. É por iso o reparo do interventor. Parece verdadeiramente un modificado, pero non temos certificado de retención de crédito, informe do director de obra, informe do servicio xurídico, etc. O que tampouco sabemos é se o interventor foi inspeccionar a obra ou se mandou alguén facelo, xa que polo visto antes era algo que solía facer, bueno, e así consta na lei de contratos. E tamén creemos que por moita menos cousa, antes, cando eran vostedes oposición, se abrían xornais en portada e por menos cousa incluso terían chamado a Garda Civil. Está claro que a empresa ten que cobrar, pois fixo o traballo que lle mandaron facer. De todos os xeitos, nós temos pensado solicitar informe ao interventor a ver se existe realmente un modificado ou non e tamén ao técnico municipal, a ver se se modificou o baño e se fixo outro totalmente distinto ou non. E logo xa miraremos por onde seguir. Moi ben, turno para Compromiso, quen ten a palabra? Vamos a ver, empezamos dicindo que, como moi ben dixo o señor interventor nas comisións, que non tuvo ningunha responsabilidade desto é o construtor, co cal hai que lle aboar o importe da obra realizada. A mí o que me parece sorprendente, e aí sí que se ve a boa xestión, é que nin siquiera haxa un informe desta modificación de obra, que vai á contratación, que teña un informe favorable en contratación e que con ese informe se faga un RC para poder gastar. Se iso todo estuvera ben feito, non traería desde este punto ao pleno. É dicir, decida abertamente que gastastes sin créditos, saltándovos todos os trámites contratuais. Eso é o que tedes que decir. E, como antes xa me pareceu inoportuno volver a pedir por alusións, moi brevemente voulle contestar ao señor alcalde dicíndolle que eu non me escondo detrás de ningún funcionario, solo que nós seguimos traballando e preguntando por como están estes temas e que medidas se están tomando ou que isto, e é cando xurde de que este concejal non está ou outro. É dicir, pero recórdolle que quen presumía de ter amigos no Concello era vostede cando nos quería dar algunha lección cando vostede era oposición, cousa distinta o que eu lle quero facer, porque eu pídolle traballo, non lle quero dar leccións, pídolle traballo e pídolle implicación neste momento, na que temos que ir todos xuntos para salir adiante. E sigo, usted decíame
que non me dir a pena ir á cola de outros concellos, pois sí, Lalín sempre debe ser un concello punteiro porque temos 20.000 habitantes e debemos estar sempre na primeira línea. E neste pleno non tiñamos que estar debatindo estas cousas, tiñamos que estar debatindo medidas para axudarlle aos nosos veciños. Gracias. Moitas gracias. Turno para a Tenente Alcalde, ten a palabra. Turno para Paz. Activa o micrófono, por favor. Se non activa o micrófono... Sí, vou a contestar xa conxuntamente as tres portavoces. A verdad que escoitando denota bastante o descoñecemento do que vostedes dixeron e do que vostedes deixaron feito. Este é un proxecto que se mantivo na súa totalidade das obras que se levaron a cabo. Non houbo variación de medicións, co cual, ao non existir variacións non hai unidades, eso non significa que haxa unha modificación contractual do que estaba previsto inicialmente. Vostedes obvian que é unha edificación de máis de 60 anos e é previsible, máis que previsible, é certezo de que nunha obra desa antigüedade os imprevistos que se poden encontrar nese desenrolo desa obra están máis garantizados. Deso teñen que ser vostedes plenamente coñecedores. Non estamos falando dunha obra nova. Alba, que vayamos á Guardia Civil, vostede faga o que considere oportuno. O expediente está informado. Aquí non hai ninguna discrepancia cos funcionarios da casa nin cos técnicos externos. Non expuxen eso na miña exposición inicial. Dixen que era unha interpretación diferente entre a parte de fiscalización e a parte técnica, urbanística e o director de obra. Por suposto, están invitados a ver a obra. Por suposto, o interventor sí que participou na visita final da obra e fixo o seu informe xa a finais do ano 19, concretamente no mes de decembro, que foi cando se remataron estas obras, e non se enroquen solamente no baño. Como lle decía, houbo que facer uns alicatados dado o estado que estaban as paredes, houbo que facer unha limpeza de excrementos porque vostedes sí que non se preocuparon de que as ventanas quedaran cerradas cando remataron a obra que fixo o Obradoiro e houbo que levar a cabo esas reparacións, pero aquí non se cometeu ningunha neglixencia nin técnica nin política, porque non existeu ningunha modificación contractual desta obra. Ben, segundo turno, por favor, non me obliguen a medir o tempo, porque o están excedendo todos. O segundo turno son 3 minutos. Eu pidolle, se non damos comprimido o pleno en 4 horas, vostedes verán, o pleno ás 4 horas córtase. Así que, bueno, queda para o seguinte. O que quede pendiente, cando pasen as 4 horas, eu paro o pleno e quedan uns puntos pendientes para o pleno seguinte. Vale? Así que, por favor, que ciñanse o tempo. A primeira intervención son 5 minutos e a segunda 3. O poñente ten 8 e 5. O poñente ten 8 e 5 e o que non é poñente ten 5 e 3. Así que o turno este é de 3 minutos, por favor. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Está claro que este sistema non é moi válido para os plenos de Lalín, porque evidentemente creo que o tempo, como di, coincido con vostede, non vai chegar. Os plenos, desde logo, facerlos con un económetro é moi difícil, non? Sobre todo para fiscalizar este goberno. O único de verdade que dixo a concelleira na súa intervención é do que fixemos, efectivamente. Vostedes son un goberno que exclusivamente fan cousas que lle deixamos desde o anterior. Pero es que aquí, como pode vostede, na súa segunda intervención, volver a citar que é unha obra con certa antigüedade ou que poden aparecer imprevistos? Pero es que non leve o debate a falsidade. Claro que iso pode ser, pero cando iso acontece, como en calquer outro tipo de obra, o que se fai é non facer gastos sin consignalo. E o informe que lle poñen os técnicos encima da mesa a vostede, insisto, di textualmente o seguinte: neste caso, o gasto fíxose sin crédito no ano 2019 e non se seguiron os trámites necesarios para executar
o maior gasto como consecuencia dun aumento de obra. Están dicindo que vostedes pensan que isto é unha lardería onde vostedes fan e desfan e se pasan as normas por aquel sitio. E isto non pode ser así. E a moza, e se o están traendo aquí, é porque se ven obligados. E a min o que me choca, que eu estou vendo na pantalla, é que nin se sonrose de traer este punto aquí. Pida disculpas, diga que foi un erro e tiramos. Pero, desde logo, argumentar cando vostedes meten a pata hasta o fondo, que isto é unha cuestión dunha antigüedade, dun edificio ou dunha complexidade que aparece en calquer obra, é, desde logo, o colmo dos colmos de non querer asumir ninguna responsabilidade e de amusar diante da cidadanía que clase de goberno temos agora da súa mala xestión. Non escoito, eu non escoito, Crespo, tens que poñer o volumen, que non se te escoita. Tens que poñer o volumen. Vamos a ver. Alba, ten a palabra. Active o micrófono. Se non activo eu. Aí está, xa está. Xa está. Turno para Alba. Nada, moi breve vou ser. Eu creo que o que queda claro é que se gastou sin ter crédito e tamén queda claro que se saltaron os trámites legais. O de que o edificio teña 65 anos, eu creo que aquí non ven moito conto. É claro que non é unha variación de medición. Isto que parece é un modificado do proxecto e tiña que ter a tramitación legal necesaria. Moitas gracias. Turno para Teresa Varela. Ten a palabra. Nada, incidir no que xa dixeron os meus compañeiros. Aquí non se seguiron os trámites necesarios para executar este gasto e houve un reparo. É dicir, aquí non hai unha discrepancia entre os técnicos. Aquí o que se gastou é sin haber cartos e sin seguir o proceso de contratación legal establecido. Díganlo claramente, digan que foi un erro, asuman as súas responsabilidades e pidan perdón. Non queiran enrocarse nas diferencias técnicas, porque non as hai. Terminar este punto dicíndovos que gracias por recoñecer o traballo do anterior goberno, que este proxecto vos quedaba feito. Moi ben. Para rematar este punto antes de votar, queda a miña intervención, que vou procurar que sexa os 3 minutos que dixe. Que realmente, dicía o señor Vilariño que non nos sonroxa, que a tenente alcalde non sonroxaba. Que vamos a ver, teñen vostedes un morro que o pisa. Oiga, o goberno que presumía de igualdade, de accesibilidade de todo o mundo, resulta que fai unhas viviendas sociales e ninguna das que fai a fai accesible. Primeiro fallo, un grave fallo, sobre todo do Partido Socialista, porque era de quen descansaba esta actuación. Por lo tanto, oigan, pero ustedes como poden ter o morro de criticar que das viviendas adaptadas fixéramos un accesible, cando ustedes facían 0 accesibles? Primeiro error do goberno, que non se enteraba do que tiña entre mãos. Eso vai especialmente á línea de flotación do sol. Por tanto, señora Forno, documentese un pouco, polo menos, os que había antes. Pregúntelle ao anterior tenente alcalde e pregúntelle por que das viviendas non se fixo ningún accesible. Cando nós chegamos, plantexámonos facer unha vivienda, polo menos, iríamos facer o 50% das viviendas accesibles. Como o edificio, xo dixo Maripaz, era vello, era difícil. Falamos co técnico de obra, do director de obra, que o habían nomeado vostedes, Pablo Fernández. Falamos con el e dixémoslle se era posible facer a mitad das viviendas accesibles. Dixonos, unha podríase facer. Obviamente, nos dixémoslle, bueno, pois, dentro do que agora mesmo hai aquí na casa, como temos que facer para facer accesible? Nos fixemos o que nos dixeron que había que facer. Os técnicos, director de obra e malos da casa. Vale? Por lo tanto, non metan mentiras polo medio, porque por moito que repitan, non se van convertir en verdade. Primeira negligencia de vostedes, nin unha sola vivienda accesible. O goberno da igualdade.
Ni unha sola vivenda accesible, ni unha. E nós, polo menos, fixemos unha, porque non podemos facer máis, se non faríamolas todas, aunque houbera que modificar ou houbera que modificar. Segundo, cando se produce ahora este problema, resulta que o director de obra, Pablo Fernández, nombrado por vostedes, di que está todo correcto. Martín, o arquitecto do Concello, que supoño que non será sospeitoso de nada, pois di que está todo correcto. Javier Bugallo di que está todo correcto para él. É dicir, o director de obra nomeado, o arquitecto do Concello e o arquitecto urbanístico, Javier Bugallo, din que está todo correcto. E o interventor di que non. Vale, pois moi ben. Pois nós, respetando moito o criterio do interventor, que o respetamos, non o compartimos. E, por lo tanto, damoslle pa diante este expediente. Por certo, se vostedes queren caer unha negligencia, comuníqueno ás autoridades competentes. Ningún problema. Temos a conciencia moi tranquila e, sobre todo, estamos convencidos de que o fixemos ben. Entón, din vostedes, di Teresa Varela, por favor, pida disculpas. É que non só non pedimos disculpas, sino que volveríamos a facer unha e 1000 veces. Porque o que conseguimos é que, por lo menos, desas viviendas, gracias ao Partido Popular, haxa unha accesible. Que ustedes fixeron 0 accesibles. E que costou 15.000 euros máis. Sí, pero non fixemos o que mandou o arquitecto e o director de obra. E despois non lle valeu o interventor, como vostedes ben saben, moitas veces o corpo técnico non lle valen o que outros técnicos din. Pero aquí hai 3 técnicos que vostedes coñecen perfectamente e lle poden preguntar. Pablo Fernández, Martín e Javier Bugallo, pregúntenlle e diránlle que eles defenden esa actuación e defenden que non había que haber feito máis nada do que se fixo. O interventor non lle vale e, pois, lamentámoslo moito, pero nós non estamos de acordo, respetamos a súa postura, pero non estamos de acordo. Así que vamos a votalo. Alcalde, eu quería dicir 2 palabras aquí neste tema. Sí, ningún problema. Ten a palabra, señor secretario. Vamos a ver, eu o que sí que entendo é que aquí, tal como se di no informe do interventor, hai un principio de modificación de obra e logo hai unha falta de crédito. Entón, entendo que eu agora, neste título do expediente, que é recoñecer este crédito a favor do contratista, xa hai crédito. O sea, non hai que modificar nada, non hai que tramitar ningún expediente de crédito, ni facer ningún decreto de aceleración de crédito, ni nada. Entendo que xa hai crédito, non? O que haxa que facer, farase. Nos vamos a dar para diante a pagar estes 15.000 euros. Pero ahora, en principio, ven como un recoñecemento de crédito a favor dese importe que hai que pagar o contratista. Pois moi ben. O que proceda de acordo co que diga a intervención. Punto. Vale? Vamos a votalo. Votos do Bloque Nacionalista Galego? Abstención a favor ou en contra? En contra. En contra. Votos do Partido Socialista? A ver, estaba o interventor pedindo a palabra e creo que debía intervir. A ver. Antes da votación, lógicamente. Ahora estamos votando, se queren despois intervenir en outro punto, ahora estamos votando, non vou para la votación. No, lo que tengo que decir no cambia nada. Ya lo había comentado en la comisión informativa, creo que lo comenté en la comisión informativa, Sí, pero también sí que lo comentaste a los concejales que se hizo una transferencia de crédito en este año. Entonces, lo que se está aprobando es el gasto. Se está aprobando el gasto en concepto de indemnización al contratista, pero que hay crédito para atender ahora, en este año. De acuerdo. Muy bien, muchas gracias. Votos do Partido Socialista? Abstención. Abstención do Partido Socialista. Votos de compromiso por la lei? En contra. En contra. Moi ben. Pois cos votos do Grupo Popular, a favor. Cos votos en contra do compromiso por Galicia e de Bloque Nacionalista Galego, que a abstención do concejales do PSOE e co voto a favor do Grupo Popular, queda aprobado por maioría. De acordo. Vamos co punto 5, recoñecemento extrajudicial de crédito, número 19. Ten a palabra a teniente alcalde. Sí, esta modificación é para a facturación do servicio de axuda no fogar correspondente ao mes de marzo. É un importe de 74.025,94 que se corresponden con 66.439,24 para
o servicio de dependencia e 7.586,70 para o servicio de libre concurrencia. Moitas gracias. Turno para grupos políticos. O Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Bueno, pois nada, sigamos coa alegría das intervencións por parte do Goberno. Como se isto fora un trámite. Aquí o que se evidencia é a nefasta xestión respecto do SAF. Aquí estamos traendo isto porque está sin contrato, porque vostedes, como consecuencia da súa xestión, non prorrogaron un contrato que era de 2 máis 2, polo tanto, este servizo ten que vir a recoñecemento todos os meses, mentres isto pase, co conseguinte persuízo que indirectamente, e aquí sí que desde logo non me posiciono a favor de ninguna das dúas partes enfrontadas, e está traendo serias consecuencias de cobro ás traballadoras deste servizo, que é o que a nós nos preocupa, eso é evidente que así, e tamén, como resultado da súa nefasta xestión, vostede sabe de sobra que os lalinenses nos hai moitísimo máis caro ofertar este servizo que cando nos estaba. E precisamente, tanto a nivel individual como a nivel global do que as arcas municipais desembolsan polo mesmo. Entón, eu de verdade, en este vendo este pleno, dirá que hai dúas realidades que son paralelas ou dous mundos distintos nos que vivimos. Pero eu creo que hai que ter ética a hora de falar, e sobre todo dun servizo como é o do SAF, que ten tanta importancia e ademais dos máis potentes económicamente que presta o noso concello. E os que teñen que ter, ademais, e que teñen que ter máis relevancia. Vostede, cos 4 anos anteriores, se adicou por esa boca a soltar auténticas animaladas respecto á xestión do anterior goberno, resulta que agora nos quere dicir que isto é un trámite, este pago, ou este trámite está obligado porque vostedes non prorrogaron, porque vostedes o pliego que presentaron o xulgado administrativo e o botou abaixo por estar mal feito. Ou me quere negar tamén que esas negligencias de vostedes nos fai os larinenses gastar moitísimos máis cartos a hora de prestar este servicio co que se estaban gastando. Non escoito. Pepe, tens que poñer o volume, senón... Foi un fallo aquí técnico meu. Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra quen vai a falar. Que activo o sonido, por favor, se non activo yo. Alba, Cristóbal, María Jesús. Non me oides? Cristóbal, María Jesús, Alba. Non intervimos. Vale, moitas gracias. Turno para Compromiso por Galicia. Por la LIN, perdón. Nada, moi brevemente decir que este recoñecemento extrajudicial ten a consecuencia de non ter contrato, de que ese contrato que sacaron tiña eivas e así se lle advirteu e foi moi debatido. En aras á brevedade, decirlle que o que me preocupa desto é que ao ter que vir as facturas a recoñecemento extrajudicial se tarde máis en pagalas e as traballadores tarden en cobrar cando o salario de calquera traballador é fundamental. Entonces, nós neste punto ímonos abster. Moitas gracias. Nós neste punto, eu creo que Maripaz, que está todo dito, case mellor que non interveñamos. Se alguén quere facer uso da palabra, se non pasamos a votar directamente. Alguén quere facer algunha intervención? Se non, votámoslo directamente. Votamos. Votos a favor, en contra ou abstención. Bloque Nacionalista Galego, señor Vilariño. A abstención, lle explico un segundo a abstención para que precisamente, porque é obligatorio, podan cobrar o servicio que estamos prestando ás traballadoras, obviamente. Abstención, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista. Abstención. Abstención, Partido Socialista. E Compromiso por la LIN. Abstención. Abstención, Grupo Popular, a favor. Por lo tanto, abstención de Francisco Vilariño, de Compromiso por Galicia, por la LIN, e de Partido Socialista, e co voto a favor do Partido Popular, queda aprobado por maioría. Está correcto, señor secretario? Sí, ningún voto en contra, sí. Ningún voto en contra, abstencións, a oposición toda, e a favor do Grupo de Goberno. Imos co punto 6. O punto 6 é modificación de crédito
a 1.349, modificación de crédito extraordinario número 5. Ten a palabra para a súa defensa a concelleira de Cultura, Begoña. Bueno, pois moi bons días a todos. Este é un expediente de modificación de crédito onde levamos 107.300 euros para subvencionar tanto as bandas de gaitas como as bandas de música. Como veu demostrando este goberno, pois, dende o principio, pois, temos un compromiso directamente ca cultura do noso povo, tanto coa música como con os outros ámbitos. Así o demostramos pois, poñendo o conservatorio en funcionamento e agora pois, nos toca pois, facer especial fincapé nas bandas de músicas e de gaitas do noso povo. Como sabedes, as bandas bueno, pois, están a facer un gran esforzo no seu día a día para poder manterse no tempo e por iso pois, tamén queremos levar esta subvención. Son os colectivos cruzais na defensa da nosa cultura e da nosa música e, por tanto, pois, sabemos que hai moitos rapaces, moitos xóvenes e moitas familias pois, que están a formarse tanto no mundo da música, a participar na actividade social e tamén pois, que lle presta un grande servizo a hora tamén de conciliar pois, cos seus fillos. Por outro lado, queremos dicir que esta cuantía foi consensuada con todos os colectivos nunha primeira reunión que tivemos a finais do 2019. Lóxicamente, tivemos que esperar a poder dispoñer dos remanentes, que de feito xa queríamos traela en xaneiro, pero tivemos que esperar un poquinho máis para poder dispoñer deses remanentes. E, como ben especificado concretamente no expediente, pois vou un pouco dicir cal é a cuantía que se vai a repartir ás diferentes agrupacións. Neste caso, a banda de Lalín serían 47.300 euros, a banda de Vilatuxe 20.000 euros, a de Moimenta 16.000 euros, a de Prado 12.000 euros, o Carballo de Manteiga 6.000 euros, e despois se vostedes fan a conta, verán que sobran 6.000 euros que iban ir destinados aos dezas de Moneixas. Nós decidimos facer igualmente a modificación de crédito por eses 6.000 euros a maiores, por se en algún momento eles deciden acollerse a este convenio, que tamén o poidan facer ao longo do ano. Dicir tamén que na banda de Lalín, por suposto, ten quizáis destaca un pouco sobre as outras bandas, pero tamén teño que aclarar que, como vostedes ben saben, anteriormente o que é o director viñase pagando a través do conservatorio e, por tanto, casi 40.000 euros vai destinado solamente ao que é o director. Por tanto, a cuantía total do que das agrupacións aproximadamente ronda uns 65.000 euros. Nós lle pedimos á banda de Lalín que eles asumisen ese esforzo e que pagasen eles o que é o director para nós despois poderlle dar esta subvención, porque a través do conservatorio era moitísimo máis difícil e, ademais, que como ocorreu noutras ocasións, así a propia banda, no momento que non queira dispoñer ou que haxa algún problema co director, poida prescindir del e non ter que seguir pagando as nóminas como pasou noutras ocasións con outros directores que despois se marcharon e o conservatorio tivo que seguir pagándolle o que é as nóminas ata o final. E dicir que neste caso o que se aproba é a modificación de crédito. O convenio, por agora temos un borrador, temos que ir perfilando pouco a pouco e consensuando tamén cas distintas agrupacións. Vamos intentar facer da maneira máis sinxela posible, máis que nada para non complicarle tampouco a vida ao que as agrupacións para que poidan xustificalo, porque sí que é certo que dentro do mínimo legal que presenten a documentación necesaria, pero que tampouco teñan que andar con diferentes trámites tan complicados, porque sabemos que tampouco son especialistas en xestións todas as agrupacións, senón que son xente que se dedican a outras cousas e non justamente ao que é a xestión. A maiores de todo eso, dicir que esta situación do COVID-19 que tamén é unha situación complicada a hora da cultura, e que, por tanto, que tal como imos axudar a tanto ao ámbito empresarial como ao ámbito hosteleiro, como diferentes sectores, que tamén o ámbito da cultura tamén o queremos apoiar nesta pandemia e que trataremos de anular as menos actuacións posibles, senón, polo menos, aplazalas
e polo menos as que temos contratadas, aínda sí que é certo que moitas delas igual hai que prescindir delas e imos quedar un pouco á espera tamén do que a situación nos depare e tamén do que nos permitan facer, como dicía o alcalde anteriormente, que tamén estamos un pouco á espera da información que nos chegue dende arriba. E, bueno, sen máis, resumindo, o que queremos é que apoiar a nosa música, as nosas bandas, no máximo posible, porque sabemos que son moita xente que se move en estes colectivos e que está a facer grandes esforzos, nada máis. Moitas gracias, Begoña. Moi ben explicado. Ten turno ahora para o grupo da oposición. Ten a palabra Francisco Vilariño. Bueno, de verdade que podades falar deste tema sin facer mención ao informe de interventor. Isto ni Maquiavelo sería capaz de presentalo como vostedes o están facendo. Nós non estamos en contra destas axudas. O que sí que poñemos en dúbida en base ao informe do interventor, que vou pasar a ler, e desde logo que se den sin ningún tipo de seguridade un criterio que parece moito máis político que de apoio á cultura, como estamos percibindo, e nós entendemos que as bandas, desde logo, hai que apoialas, que nos parece-nos ben como o resto do mundo da cultura, que tamén vou facer unha proposta na miña intervención ao respecto, porque non só cultura en Lalín, son as bandas ou os títeres, verdade? Parece que son prioridades únicas, nos entendemos que teñen que ser prioridades, pero desde logo non únicas. E paso a falar do informe do interventor respecto a este punto que vostedes están traéndose aquí con unha celeridade, con unha urxencia que nos resulta inaudita, que non, por eso nos vamos pedir, ademais, que se retire este punto para que poida vir con un informe favorable para que precisamente as bandas o que se lle asigne podan cobralo e despois non se lle prometan cousas que non podan cumplir. O informe de intervención di o seguinte, está en español, en el expediente non se justifica suficientemente la imposibilidad de demorar para el ejercicio 2021 el gasto, no estando ante un gasto para el mantenimiento de un servicio esencial municipal. Asimismo, se advierte de que la cuantía de las subvenciones propuestas no está motivada suficientemente. No está motivada suficientemente. Cando fai un desglose por bandas do que aporta para, obviamente, justificar, e non me vou meter no miúdo de cada banda por respeto ao que eles aportan, pois se podía ter calquer mala interpretación, pero respecto á banda de Lalín, a conclusión é a cuantía da subvención que vostedes din que vai ser 47.300 euros, o interventor a cifra real en 29.000. A da banda de música de Vilatuxe, a estimación de vostedes é de 20.000 e a intervención di que se estima irreal a estimación de gastos e de ingresos que se presenta. Respecto a de Moimenta, di que debe reducirse o importe da subvención hasta os 1.000 euros e vostedes están dicindo que a de Moimenta lle van dar 16.000 euros. O interventor está dicindo no seu informe que debe reducirse o importe da subvención hasta los 1.000 euros. Respecto a do Prado, que vostedes din que lle van dar 12.000 euros, o interventor no seu informe di debe reducirse o importe da subvención hasta os 10.100 euros. E respecto a Asociación Cultural O Carballo da Manteiga, onde vostedes din que lle van dar 6.000 euros o interventor en base ao que aportan, di gastos polo que hai que reducir a cuantía da subvención hasta os 3.035 euros. Conclusión. O informe do técnico de cultura se fai referencia de forma genérica que os gastos de cada banda son diferentes e deben percibir un importe diferente. Non se mencionan criterios de economía, eficacia e eficiencia que deben regir el uso de los recursos públicos municipales. La asignación de estas subvenciones debería valorar aspectos como el número de componentes de la asociación, de las actuaciones previstas mediante el ratio que dieran objetividad a la asignación de la cuantía de las subvenciones. Conclusión. No está justificada la asignación desta cuantía de subvenciones. Isto é a realidade
coa que nos atopamos, o documento do interventor, non dun partido político, do interventor desta casa que obviamente non ten nada que ver con ningún partido, faltaría máis. E é o que ten que estar, ademais, atento a que isto se cumpla. Vostedes hoxe están aprobando... Señor Vilariño, por favor, vaya terminando, porque ten un segundo turno. Sí, pídolle un pouco de flexibilidade, porque tamén houve puntos que non intervín. Eu doulle a flexibilidade que queira, pero as 4 horas cortas o pleno, non sabe, non é de decisión mía. Entón, eu creo que procurade concentralas. Ten razón, son consciente deso e lle pido un minuto máis. Penso que estes datos que vostede obviou, con todo o respeto, é increíble que non se faga ni mención, que poñen en dúbida, nós pedimos que se retire este punto, para que veña este punto a un pleno con total seguridade para que as nosas bandas, que son tan importantes e que tan boa imaxe prestan por as nosas fronteiras, pasar as nosas fronteiras adiante, creo que é importante, pero tamén aproveito esta intervención para decir que como estes días saiu onte e sabemos, agora están con unhas reunións con comerciantes, empresarios, etcétera, para facer ese plan que se faga, porque vostede refírese. E insisto, non todos son bandas e títeres neste concello, se non o miramos, obviamente, con uns ollos concretos. E como eso non é, hai moita máis cultura no noso concello. Desde o BNG propoñémoslle que nesas axudas que vostedes están tendo e que non as contemplan, que se reúnan co sector da cultura do noso concello con toda a amplitude do sector, con toda a amplitude para que entren nesas axudas que vostedes non iban a introducir. Por iso me parece moi importante, e en todo caso, na segunda intervención desglosarei no máis, que nese plan de activación da economía, para que ninguén quede tirado atrás e que os concellos cumplamos un papel, que en todo caso me gustaría tamén ter tempo para discutirlo, pero seguramente non o teñamos, ninguén queda atrás, pero ninguén, non só uns, ninguén. Carlos, moitas gracias. Moitas gracias. Eu reiterolles, por favor, que compriman as intervencións, senón, se agotan, se nunha intervención agotan o turno das dúas, malimos. Digan o mismo, pero por favor o máis comprimido posible. Turno para o Partido Socialista, ten a palabra. Sí, podía. Para abreviar tamén podía vostede evitarse comentarios disparando contra o goberno central, contra o goberno anterior, e ceñirse aos temas. Entón, aí seríamos todos moito máis breves. Coincidindo plenamente ca primeira parte da exposición da concelleira... Pero que quero saber... Sí? No, perdón, Cristóbal. Perdón, continúa. Digo que coincidindo plenamente co exposto na primeira parte da concelleira de Cultura, en todo o traballo que veñen despallando as bandas, e a súa importancia e todo eso, evidentemente, pero logo hai cousas neste expediente que son moi chamativas. Xa empezamos na comisión informativa asistindo a un escenario de logo non nada habitual. En vez de intervencións da consellera responsable dos distintos grupos, organizouse ali unha reunión de traballo entre a consellera de Facenda, a consellera de Cultura e o interventor. E ali se pasaron bastantes minutos discutindo a ver que era o que se pretendía subvencionar, como se iba a facer, e ainda por cima, despois de todo eso, ni siquiera chegaron a un acordo. O sea, asistimos a unha reunión de traballo de dúas concelleiras co técnico de intervención, algo que tiña que terse feito no inicio do expediente, pois 3 ou 4 meses. De verdade que nos gustaría saber cal foi a intervención da Conselleira de Cultura en todo este expediente. Se que realmente fixo algo en algún momento nel. Porque non hai ningún rastro visible no expediente desa intervención. Nin tan siquiera consta o máis mínimo que se debería exigir que o seu informe proposta no que se justifiquen, entre outras cousas, dúas fundamentais que ademais exixe a lei. Primeiro, que o gasto non se pode demorar para o ano seguinte, e segundo, é máis importante, a contía das subvencións. Por que se poñen esas contías e non outras? Non olvidemos que estamos falando de subvencións nominativas, non un importe global que despois se xudica en función das solicitudes. Son subvencións nominativas. E se fora libre de concurrencia, pois non habría ningún problema. Estas subvencións nominativas teñen que estar adaptadas non só ao que pretendemos darlle, senón aos gastos que poden xustificar documentalmente. E por iso o informe de intervención lle di que esa proposta non se adecua á legislación vixente e que a documentación é insuficiente para justificar as contías.
é bastante benévolo porque non é que sea insuficiente, é que non existe esa documentación que justifica as cousas. Desde logo, se fora conselleiro responsable desta cuestión, non traería unha proposta de ninguna maneira que o técnico municipal me diga que non se axustare e que lle falta documentación. Pero creo que vostedes xa están nunha dinámica de que se irá todo igual, estamos vendo ao longo de todo este pleno, e, por lo tanto, os informes que faga o técnico municipal nos pasamos por onde sabemos. Eso é absolutamente inexplicable. O informe contrario era fácilmente evitable, vamos, en 5 minutos de traballo, elaborando esa proposta e ese informe que debería terse preocupado, señora concelleira, ainda que di que tuvo unha reunión a finais do ano 2019, mira que xa chegou desde aquelas, tuvo unha reunión, consensuou coas bandas, non sei que, as agrupacións de gaitas, pero debería terse preocupado, que é fundamental, de saber exactamente os ingresos e os gastos de cada unha das entidades. Ingresos e gastos reais. Porque xa sabemos, como se emociona en ocasións, é que hai gastos que se poden justificar e outros que non se poden justificar. Por lo tanto, non son subvencionados. Entón, estas contías deberían estar perfectamente axustadas ao que cada entidade destas vai a poder justificar, para evitar problemas. Se o balance de ingresos e gastos, de ingresos reais e de gastos reais e justificables da actividade que se vai a subvencionar é positivo para a entidade, como segundo as cifras que dá o interventor, pues pasa, pero prácticamente en todos os casos, a subvención non se vai a poder conceder, ainda que se queira, salvo que vos saltedes a torera, como facedes habitualmente, todas as normativas. Por lo tanto, resulta imprescindible a maior aproximación das contías á realidade, tanto para non poñer cantidades grandes que logo non poidan justificar as entidades, como se poñedes cantidades pequenas que logo se lle quedan moi cortas e moi por debaixo dos costos reales que realmente poden justificar. E ese informe que tiña que fazer vostede, que justificaría todas estas cuestións e as contías, a contía bastante adaptada á realidade do que debería ser a subvención, é o que non está neste. E por iso o técnico conclúe que a súa proposta non se adecua á legislación vixente e cada documentación aportada é difícil. Pero dá a impresión de que para a conselleira responsable, que segundo o alcalde todos traballaron moitísimo, pero isto se iniciou no ano 2019 a finais, como dice a conselleira, e hasta ahora non houve tempo de escribir un informe dunha páxina ou dúas, pois logo non sei onde está ese traballo. Eu coincido tamén co BNG nesse sentido, que vamos a pedir a retirada do orden do día e que se faga o que hai que facer, se complementa a documentación, se den cifras que poidan realmente axustarse o que poden justificar logo as distintas entidades e no próximo pleno que se traiga, e nese caso contará con noso apoio. Moitas gracias. Turno para Compromiso por Galicia, por Lalita, da palabra. Turno para Compromiso por Lalita, na palabra. Teresa, tú. No, sí, hola. Hola, vale, Ana Belén, tes a palabra. Sí, hola, bons días a todas e a todos. Bueno, nós desde a nosa formación, por suposto que sempre apoiaremos as bandas de música e as gaitas, así como as súas canteiras, pero o que non podemos pasar por encima é o que vimos ao largo destes meses e seguimos vendo nos expedientes que venimos a pleno, que volvemos a topar unha falta de xestión total deste goberno, presentando un expediente, creo que bastante sinxelo de justificar. En cambio, presenta un expediente vacío de contido, sin unha justificación suficiente, asignando unhas cuantías que, como ben decía antes o compañeiro do BNG, Paco, con reparos por parte de intervención, porque non atenden a criterios mínimos obxectivos que deberán de atender. E isto non é que o diga eu, sino que por encima o avala o informe de reparos que presenta a intervención, que non me vou a remitir outra vez a resumilo, que xa fixeron os compañeros do BNG e do PSOE.
Entón, isto, como decía cando iniciei a intervención, volve a amosar unha incapacidade absoluta deste goberno actual para xestionar en tempo real as necesidades dos nosos veciños e veciñas. E quería trasladarlle tanto á Concelleira de Cultura como á Concelleira de Facenda unha reflexión sobre o seguinte, é dicir, que seguridade ou que credibilidade lle están a trasladar en estes momentos a estas asociacións presentando estes expedientes así deste xeito e cando non son capaces de axudarles a elaborar uns orzamentos presupuestarios que lle permitan justificar a obtención dunhas subvencións que, como ben vostedes precisan para atender os seus gastos ordinarios de persoal, de gastos correntes que teñan e que vayan a permitir que presenten uns expedientes onde se pon de manifesto que van a ter uns ingresos superiores aos gastos que van a poder justificar. Eu tamén lles pregunto, sobre todo a Concelleira de Facenda, vostedes saben que di a Lei de Subvencións de Galicia en canto ao enriquecemento indebido a través dunha axuda. E, bueno, e xa por último, tamén preguntarlle se esta prisa en traer este expediente aquí pois atende máis a necesidades de pagar favores políticos que realmente de atender as necesidades reales destas asociacións. E, bueno, que en todo caso, recomendarle que rectifiquen os erros e logo que presenten o expediente. E non tamén quero olvidarme, que tamén fixo mención antes a miña compañera Teresa Varela, que voto de menos neste pleno extraordinario, que ten ese carácter extraordinario, o de que non se poñan encima da mesa unha proposta de medidas para mitigar os efectos do Covid-19 e, por suposto, axudar a estas asociacións, aos autónomos e as pymes e traballadores e traballadoras do noso pobo. Grazas. Moitas gracias. Ten a palabra a Concelleira de Cultura, Begoña. Bueno, primeiro quería agradecer o voso apoio para, bueno, a todas as bandas tamén, igual que tamén o facemos nós. Dende logo que para nós cultura non somente bandas e títeres, e senón pois tamén moléstense en mirar tamén todos os puntos que levamos a xuntas de goberno, que de feito pois en cultura este ano pois eu creo que se meteu o Partido Popular meteu máis cartos que nunca e por desgracia, ao mellor pois moitas das cousas que tiñamos incluso pensadas para o verán, pois igual non as podemos facer, pero que tiñamos unha planificación prácticamente hasta decembro, eso tamén vos lo podo garantizar. Con respecto as discrepancias que temos co interventor, pois tampouco me vou non vou a profundizar moito, porque o que é a documentación que está no expediente é toda a documentación que o interventor nos pideu e que, de feito, pois que cambiou incluso en varios momentos de criterio. Nun primeiro momento nos pideu unha e no último momento nos pideu outra totalmente diferente. De todos os xeitos, o que quero dicir é que o que dixo é que non había ningún problema para darlle para diante a isto, aínda que el discrepaba en diferentes puntos. Se nos guiamos polos criterios que o interventor sigue, lóxicamente estas agrupacións non van a recibir prácticamente nada, como podedes ver no informe. Isto está, é dicir, non vai a ter ningún problema para poder darlle para diante. E despois dicirlle tamén a Cristóbal que, bueno, aínda que nós tivemos esa reunión cos colectivos a finais do 2019, nos mantémonos en contacto con eles a diario e iso lo poden dicir calquera deles e non temos ningún convite en calquera dúbida que eles teñen ou nós temos, poderlles preguntar e poder aclarar sin ningún tipo de problema. Con respecto á pregunta de se este é ou non é o momento para poder levar este punto, e se é urxente ou non, ou se debería quitar do orden do día, nós consideramos, pois, como dixen antes, que, ao igual que terlles que axudar a outros ámbitos, como pode ser o ámbito, por exemplo, empresarial, pois co ámbito cultural, pois que tamén ten moita importancia e que estas agrupacións se ven moi comprometidas, ademais, por o tema da crise. Por tanto, por suposto que ten urxencia en levar este punto na orde do día. E nada máis. Moitas gracias, señora Concelleira de Cultura. Segundo turno, por favor, consumiron todos ustedes moitos no primeiro turno,
intenten ser os máis breves posibles neste segundo turno. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, a propia concelleira o din nesta segunda intervención. Por os criterios de intervención non van recibir nada por os criterios de intervención que se siguen. Pois disso estamos falando. Estamos falando dun informe que non ten ningún tipo de seguridade, digo, a aprobación desto, que a urxencia da situación, perdónenme vostedes, que diferencia hai? Porque xa non falemos de prioridades de que agora xa que gastar 100.000 euros no tema das bandas, sino que unha cuestión de que urxencia hai porque non se pode aprobar para o vindeiro pleno ordinario, que estamos falando de celebrarlo este mesmo mes que estamos, e que veña coa seguridade e co visto bo. Porque o que aquí están aprobando, vostedes están dicindo unha cousa ás bandas e outra ben distinta vai ser o que van percibir, porque non van poder justificar, como ben di o interventor, a cuantía que se lles está asignando. Por lo tanto, isto é o debate e por eso desde o BNG pedimos e reiteramos que se retire este punto de orde do día para que teña esa seguridade. E no segundo, e tamén aproveito este debate que vexo que vostede non me colleu a man que lle tendín, que inclúan nese plan que anunciaron, que vai con retraso, pero agardemos que sexa un plan potente, no que eu xa digo que o BNG van ter a nosa máxima colaboración respecto a todos os veciños e veciñas que tiveron que pechar o seu negocio, que reduciron sustancialmente os seus ingresos, etcétera, etcétera, eso que nos ten que ocupar neste momento a todos os políticos, pero que en todo caso que nese plan que inclúan o que non van a incluir, que é o mundo da cultura no seu aspecto máis amplo. Hai moitísima xente en Lalín, que vive deso. E o problema, como onte me decía unha persoa que eu teño como referente neste mundo, me dicía, Paco, e co problema é que cando non é que, por exemplo, en Alemania estaban dicindo que até o Nadal non vai haber actuacións. E se vostedes son sensibles con eso, coas bandas, que concordamos, por que non o son co resto? Verdade? Por tanto, haberá que facer un plan a todo o mundo. Se até decembro, imaginamos, eu non sei o que vai facer este goberno do Estado, pero en Alemania até decembro prohibiron ese tipo de actuacións de conglomeracións. Por lo tanto, é que igual o que nos atopamos en decembro que xa non existen. Non que estén precarios, sino que xa non existe. E eu creo que no noso concello hai moitos postos de traballo. Ten que ir terminando, señor Vilariño, por favor. Remato, que depende diso e por eso insisto que os inclúan nese tipo de axudas, que os chamen a unha reunión para escoitalos e que para, desde logo, non queden polo camiño. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista, ten a palabra. Ben, vamos a intentar ser breves. O interventor galego non ten ningún problema andar para adiante. Non vai, quen lle dá para adiante vai a ser o pleno, non o interventor. Pero o problema vai a estar cando despois a entidade correspondiente non vai a poder justificar nin a mitade da subvención que ten e vai a perdela. Porque incluso hai casos xa demostrables que, según os datos que dan a propia entidade, coa subvención vai a ter moito máis ingresos dos gastos que pode justificar. Co cual, sabemos que eso é un fracaso. Non hai maneira de que poidan optar esas subvencións. É o momento de que retiredes isto da orden do día, que pensedes nun proceso distinto de libre concurrencia que non integre só a bandas e grupos musicais, senón a todo o mundo cultural, especialmente agora, por as circunstancias que xa expresaron aquí de manifesto, que van ter consecuencias bastante nefastas para moita desta xente, sacar unha línea xenérica para todos, inda que teña, lógicamente, que pode ter apartados especiais a hora de contabilizar cousas para cada un dos sectores máis específicos, pero facelo libre concurrencia, non a través deste proceso tan opaco como é a subvención nominativa. Isto é un proceso que xa debería estar prácticamente, digamos, hasta casi prohibido por lei. Entón, non hai eses problemas que se dicen que non dan xestionado, non sei que, tampouco daban xestionado os clubes deportivos, nin outras asociacións culturales, que ao final sacanse líneas de axuda xenéricas en concorrencia competitiva e non hai ningún problema. E ao final, na petición, eles xa saben que gastos poden justificar e saben a canto de máximo poden aspirar na subvención. E hasta o propio Concello é moito mellor. Entón, ninguén se chama engano.
Pero isto é un engano total, é un parche, e, desde logo, non entendo como a concelleira non lle cae a cara de vergoña por non ter presentado convenientemente a documentación, o seu informe justificando estas funcións. Por lo tanto, isto non ten ningún xeito, retiro no da orden do día, senón, lógicamente, non podemos apoiar. Finalizo. O detalle que contribúe bastante xa a indicar a chapuza que é todo isto é que unha das entidades que tiña proposto 6.000 euros xa se baixou do autobús antes de iniciar a viaxe, porque, lógicamente, sabe que non vai a poder justificar estes lugares. Reflexionade, non hai ninguna urxencia, tendo prisa, pero non hai ninguna urxencia, porque levan ustedes, según din, desde finais de 2019, así que non sei por que ven agora a urxencia, e deixen isto para o seguinte pleno e, desde logo, por parte deste grupo, estamos dispostos a aportar todo o que faga falta para que isto se haga o mellor posible. Pero así, non. Moitas gracias. Queda turno para Compromiso por Galicia. Ten a palabra a Ana Belén. Sí, gracias. Nada, vexo, señora concelleira, que concorda comigo en que a seguridade e credibilidade que están trasladando ás asociacións e ás bandas, neste caso, é nula, porque, por un lado, están dicindo que van a percibir unhas axudas cando, en moitos dos casos, vanse ver reducidas a menos da mitade. E tamén vemos que o goberno vai por un lado e o interventor vai por outro, por lo tanto, igual tamén o papel do interventor, neste caso, a sobra. E nós, neste punto, xa lle adiantamos que nos vamos a abster, porque o que si non queremos é ser cómplices do que están facendo con estes grupos e con estas asociacións, que os van a condenar a que se vexan inmersos en graves problemas económicos. Grazas. Moitas gracias. Para terminar, teño o meu turno de 3 minutos. Primeiro, dicirlles que deberían nos deixar traballar o mellor que sepamos e poidamos. Hai que ter valor para criticar isto que estamos facendo. Eu entendo que vostedes son a oposición e que non lle vale nada do que facemos. Pero mire, hai un problema que nos queremos arreglar. E cando chegamos aquí a este concello, o eido da música estaba manga por ombro, totalmente. Costounos barra fariña. E houve que discutir e tratar no bon sentido, co interventor, centos non, miles de veces, a poder arreglar o do conservatorio. E arreglámoslo. Que lles parece? Hai profesor de trompa, trompeta e fagot, está funcionando perfectamente. Por tanto, arreglámoslo. Primeiro obstáculo grande que nos topamos cando chegamos aquí ao que arreglamos. E logo, eu recordolles que había un compromiso aprobado, por certo, unha moción que presentara a JJ Cruz, donde se aprobara dar 60.000 euros ás bandas. E que nós votamos a favor. E que, lógicamente, é un compromiso que está aí. Pois non imos dar 60, imos dar máis de 60, sobre 65. Señor Vilariño, mire, dice que a urxencia que é inédita, en absoluto. Claro que hai que mascar banda e os títeres. Por certo, digolles que os títeres vai a velos, ovos, no seu período caeron, e vai a velos se vostedes queren, porque se vostedes queren non vai haber títeres. Nos queremos. Saben por qué? Porque Viravolta pon como condición que para, unha vez que habilitemos o plan museológico e museístico unha vez que teñamos feito todo o proceso que temos en Liñares, eles, para prestar o material e para deixar o material, van a exigir que todos os grupos do Concello estén de acordo. Así que, mire, non xa dicimos que estamos de acordo. Se vostedes non están, non vai haber mucho do títer, pero a la vostedes. Nos intentámoslo, pola nosa palabra. Que nos poñen a condición de que todos os grupos estén de acordo. Perfecto, pola nosa parte estamos. Se pola vostedes non están, por tanto, claro que hai que máis que bandas e títeres, pero este é o Concello de Lalín é un concello de músicos e de pintores, pero sobre todo de músicos, e son miras de agrupacións que hai. Por tanto, non vamos retrasar ni un segundo máis isto, ni un segundo máis. Xa non un pleno máis, ni un segundo máis. Claro que hai máis, claro que hai pequenos escollos. É que acaso non nos houve?
É que acaso vostedes non decían que era imposible poñer o conservatorio en marcha, que era ilegal, e nos puxémolo, e está legal, está funcionando? Claro que hai moitos escollos que saltar. Oiga, mire, eu xa sei que moitas veces chocamos cos interventores, eles teñen unha labor lexítima, que é fiscalizarnos aos políticos, e que moitas veces nos traen pola calle da amargura. É o seu papel. Pero eu ainda lles lembro que a anterior interventora dixo por escrito que vostedes eran un auténtico caos. Dixo por escrito. Ese informe existe. A anterior interventora puxo o Concello de Lalín é un auténtico caos. Puxo por escrito e afirmou. Por certo, ese documento está aí, que non se tirou. Por tanto, poden ver cando queira. Eso non quere decir que vostedes foran un auténtico caos. Pero que quere decir que a interventora viu desa maneira. Entón, hai que respetar a opinión de todos, sí, e non respetamos moito o interventor. E, por suposto, que vamos a intentar negociar cada un dos convenios. E asegurolles que vamos chegar a bo porto en casi todo. Señor do Partido Socialista, mire, Cristóbal, se algo non hai que negar á Concelleira de Cultura é que parte do traballo fixo. Sí, que parte do traballo fixo. Fixo todo, todo, desde A hasta Z. Fixo absolutamente todo. Eu agradezco-llo porque non sabe vostede os escollos que tuvo que saltar para chegar hasta aquí. Por lo tanto, non o imos retirar. Xa lle digo que non o imos retirar. Baixo ningún concepto. Porque para nós isto é prioritario. E voulles dicir o porqué, o da urxencia. Mire, a banda de música, o director da banda de música simultaneamente era director do conservatorio, contratábase desde o conservatorio e pagábase desde o conservatorio e dirixía a banda mal o conservatorio. Cando estuvo Bran Snickers, pois resulta que a banda non o quixo, botou-no fora e tuvemos que aguantalo no conservatorio por esa doble actitud que tiña. Realmente era o director da banda, máis que o director do conservatorio, pero figuraba das dúas cousas. Non queremos que iso volva a ocurrir. Entón, nós, cunha banda moi responsable e cunha directiva moi responsable, da que estou tremendamente satisfeito, dixémoslle, temos un problema. Se vos despois non o queredes, que facemos se non o temos contratado? E o mellor é que contratedes vos e nós nunha subvención vos damos os cartos. Punto. Por lo tanto, se esta subvención ascende a 106.000 euros, é porque 35.000 euros é a nómina do director que lle está pagando a banda. E sabe unha cousa? A banda pode adelantar algunhas nóminas do director, pero non todas. Por lo tanto, canto nós máis tardemos, que a banda de Lalín non vai ter ningún problema para justificalo, canto nós máis tardemos en aprobar isto, máis tardamos en pagarlle a agrupación. Por lo tanto, nós queremos que a banda de Lalín non teña ningún problema, porque fixo un favor ao Concello contratando eles o director. E nós simplemente fixémolo por outra vía. Por lo tanto, digamos que 206.000 euros, 35.000 euros son para pagar ao director que antes pagábase por outra vía. Nós e vostede. Por lo tanto, non fagan un negocio. Por lo tanto, saltamos o conservatorio, imos cumprir o compromiso que aprobamos JJ Cruz e a máis nós hai 2 anos de 60.000 euros, ainda van mellorados. E mire, eu pidolles, por favor, que nos deixen traballar o mellor que sabemos. Claro que cometeremos erros. Nós non somos como Pedro Sánchez. Nós cometeremos erros, seguro, moitos. E vamos ter que saltar escollos. E agora, cando veña o convenio de cada banda, sei que iremos ter que negociar duramente con o interventor. Pero vamos a buscar solución. Pero o que primeiro queremos ter é crédito. Porque se non temos crédito, xa non podemos fazer o convenio. Non se ría, señor Vilariño, que lle vexo esa sonrisa socarrona que ten, porque vostede tamén tuvo que lidiar con todas esas historias, igual que tuvo que lidiar o señor Cuña, e poder falar en primeira persoa. Por lo tanto, o tenente alcalde que non está, o antigo tenente alcalde que non está aquí. Por lo tanto, saben do que falo perfectamente. E nós temos unha vontade política de levarlo para diante. E ímolo levar para diante. Imos saltar todos os escollos. E cando o interventor poña un reparo, se é legal levantalo, e nós creemos no proxecto, ímolo levantar, sin dúbida. Todo dentro do legal, pero ímolo levantar. E vostedes, se queren recurrir este acordo, recúrrano, están no seu dereito, pero, por favor, deixemos traballar. Claro que é mellorable, nós non o demos feito mellor. A concelleira vaciouse nesto. Cando hubo para diante e para atrás, marearon para un lado para outro, e, bueno, Begoña, estate tranquila porque o primeiro escollo do conservatorio está conseguido no primeiro ano de mandato, e no primeiro ano de mandato tamén está conseguido o convenio das bandas. Era un compromiso político noso, e vámoslo levar para diante, coste o que coste, e de nos dé o traballo que nos dé, que nos vai dar moito, xo sei. Ao final do ano, fagan vostedes crítica se as agrupacións non recibiron o que tiñan que recibir. Mentres tanto, deixenos traballar. Moitas gracias, vamos a votar. Votos
Perdón, votos a favor, en contra ou abstención, señor Vilariño? Abstención. Abstención. Votos do PSOE, señor Cristóbal? Don Cristóbal, perdón. Se me permite, señor alcalde, vou votar esta vez. Vale. Voulle pedir un favor. Non faga un meeting cada vez que colla a palabra, porque non fai falta ningún que nos dé un meeting, porque está usted mesmo corrixindo aos seus concelleiros. Os seus concelleiros saben defenderse perfectamente. Donde non fai falta que nos dé un meeting porque leva usted 9 minutos falando, e nós aquí aguantando. É mentira que leve 9 minutos. Mire, perdóneme un segundo. Mire, non nos pidan máis responsabilidade neste voto, porque por non interveu vostede antes? Por que non interveu vostede antes? Por responsabilidade, imos a votar que sí, Carbandas, porque conocémolo usted perfectamente, pero mire, leva usted un pleno dando mítines e chapuza tras chapuza contra a propia intervención. Non me diga usted que non tuvo un ano para preparar un bo plan para a cultura para o Concello de Larín. Fala usted das bandas, pero aquí queda todo o mundo sin axuda. Onde están as corales? Onde están o resto todo? Pero por favor, vostede non se entera. Non, eu enterome perfectamente, señor alcalde. Nin por eso nos imos a votar que sí, por responsabilidade. A falta de responsabilidade usted que leva un ano e non foi capaz... Disculpa, Santalla, hai subvencións culturais e vostede non o coñece. Non foi capaz ainda de consignar unhas axudas para as bandas de música. Señor Santalla, mire, o PSOE tuvo a oportunidade de intervir 2 veces. Por que non interveu vostede en vez de Cristóbal? Por que? No, pero... Por que intervir na hora do voto? Mire, vote, faga o favor, vote. Nós votamos que sí, pero que queda constancia que é un sí moi crítico, porque usted deixa unha boa parte da Larín fora de... Queda constancia. Voto de compromiso por Galicia, por Lalín? Non, neste punto ímonos a abster. Moi ben. O Grupo Popular vota a favor. Por lo tanto, voto abstención do señor Vilariño, Bloque Nacionalista Galego, abstención de compromiso por Lalín, abstención, votos a favor, o Grupo Popular e máis o Partido Socialista. Por lo tanto, queda aprobado por maioría. Moitas gracias. Ningún voto en contra. Ningún. Non sei, Juan José, se voto ou non. Non está aquí. Non, pregunto. Juan José, no seu momento, propuxo darlle 60.000 euros ás bandas. Nós votamos que sí. Queremos ser coherentes. Vamos co punto 7. Expediente número 1350, modificación de crédito extraordinario, suplemento de crédito número 6. Voulle dar a palabra a Begoña, Concelleira de Cultura, pero quero aclararlle ao señor Santalla que o proceso dun pleno, por si non o sabe, é o seguinte: intervén o ponente, interveñen os grupos da oposición, volve a intervir o ponente, intervén o grupo da oposición e cerra o alcalde. Ese é o que di o regulamento e é o que fan todas as administracións. Por tanto, teño dereito a cerrar. E se vostede chama meeting... 3 minutos, señor alcalde. Ten todo o dereito do mundo a chamarlle meeting, pero eu, cando eu non uso da palabra, o que vostedes fan acaso non é o meeting. Bueno, por favor, mire, eu podo entender o do bloque e podo entender o do compromiso, pero do PSOE neste momento, non me fale de meetings. O do usted neste momento do PSOE xa sabemos que non entende nada, iso xa o sabemos perfectamente. Venga, ten a palabra para explicar este punto que é o número 7, a Concelleira de Cultura. Begoña, ten a palabra. Bueno, pois este é un expediente, non sei se me escoita, sí, verdad? Sí. É un expediente tamén de modificación de crédito para rehabilitar e reparar o que é os parques, todos os parques que temos en Lalín, que non son poucos. Neste caso, pois o que vamos a tratar de facer non é poñer parques novos, non somos partidarios máis ben pois de reparar o que hai, de restaurar, de poñer, incluso de poñer algún aparello máis que faga falta en algúns dos parques, pero non de cambiaros por completo. Por sorte, pois, hai algúns que ainda teñen reparación e ese é o que vamos a tratar de facer. O importe que se leva nesta modificación son 24.265 euros e que, como dixen, que se van a destinar a reparar os parques infantís dos casco urbano. Este expediente, pois, tiñamos preparado xa para traelo tan pronto puderamos dispoñer dos remanentes, que en principio iba a ser no mes de marzo, prolongouse un pouquiño, a nosa idea era traer un pouquiño antes, máis que nada para ter algo máis de marxe a hora de poder
ter todo en perfecto estado. Agora mesmo, pois, bueno, creemos que ainda vamos en tempo porque, tal como vai a cousa, pois, contamos que a finais de maio, pois, que teñamos xa todo totalmente reparado e que os rapaces non se teñan pois, que ademais aglomerar non somente nos parques que os que suelen ir habitualmente, senón que se poidan un pouco dispersar por todos os parques do que é da vila. Para poder facer esta valoración, pois, contamos tamén con un técnico que fomos visitando xunto con, bueno, neste caso, pois, fun eu tamén, visitando parque por parque, vendo as necesidades que cada un dos parques tiña, cales serían as actuacións en cada un deles, e concretamente, pois, resumindo a grosso modo, pois, o que se vai tratar de facer é tanto pintar os diferentes aparellos dos parques, empastar a madeira, renovar aqueles aparellos que están en mal estado, colocar algún novo, como por exemplo é o caso do parque que está no Paseo do Pontiñas, que realmente hai moito espacio e os obxectos de xogo son moi pouquiños, recheo de area, que o faremos tamén xunto coa Consellería de Obras, para poder, digamos, que haxa máis área de impacto, que non teña tanto impacto os rapaces e que este un poquinho máis acolchada a zona, reparación de vallas, sobre todo vallas metálicas que están xa oxidadas e que temos que cambiar por seguridade tamén dos rapaces, poñer algún banco nos sitios onde non os hai, nos que os hai, o que faremos é reparalos, e despois tamén unha das cousas que teño que facer fincapé é que colocaremos tamén algún columpio con cesta para bebés, porque resulta que temos columpios, pero temos columpios solamente para rapaces de maioridade, entón o que vamos a facer é anular un dos columpios e onde está un dos columpios para rapaces de maioridade, colocaremos tamén unha cesta para bebés. E nada máis, ao longo deste ano dicir que arranxamos xa varios parques, non é a primeira intervención que imos facer sobre os parques, senón que, por exemplo, o parque da Igrexa de la Linda Riba xa está totalmente arranxado, a valla totalmente cambiada, pintado e empastado en completo, bueno, pero en perfecto estado. Tamén arranxamos o que está xunto ao Hipergades e o da Casa da Xuventude, que por actos vandálicos pois que non lo romperon as vallas en varias ocasións, e o Parque da Praza Europa, pois que tamén lle demos unha volta, e que tamén xa está licitado o Parque da Rúa Chorón, que se comezarán a facer as obras seguramente nesta vindeira semana ou na seguinte. Será un pouco do traballo que teña a propia empresa, pero xa se puxeron en contacto connosco para dicirnos que seguramente na semana que ven que xa estarían con eso. E, bueno, con todo isto que pretendemos é que, como dixen ao principio, que todos os rapaces de la LIN, que tampouco nos deixen sair das casas, que teñan un sitio seguro. Begoña, vaya terminando, por favor, que está explicado. Xa rematei, gracias. Moitas gracias. Señor Vilariño, ten a palabra. Señor Vilariño, ten a palabra. Sí, non imos votar a favor, pero, claro, o que resulta que venden como un plan integral de amaño de parques, o que en realidade é algo que non facíamos coa brigada de obras para forrar os cartos e poder gastalos noutras cousas, non? Estamos falando dunha cuantía de 24.000 euros que, como ben dixo a conselleira, prácticamente se van en cuestións que o seu 90% desde a propia brigada de obras poderían facerse, porque estamos falando non de reposición en casi ningún dos casos. Estamos falando dunha actuación que vostedes venden, pero que son sobre 10 parques, son exactamente 10 parques. A cuantía que meten nos toca unha media de 2.000 poucos euros por 2.400 euros por parque, non? Bueno, son 24.000 euros que non sei quen se vai dedicar a facer este arranxo, pero que de verdade non sei isto era algo que o facíamos, formaba parte da regularidade das tarefas da brigada de obras, que nos parece nos ben, insisto, e o que tamén lle digo, o que me preocupa é que vostede fora, digo, lle deu un repaso e tamén lle digo por experiencia, porque esta memoria está moi mal feita. Moi mal feita. E nesta memoria quedan moitas cousas en cada un dos parques por cubrir. Por tanto, revisen a memoria, non lles vai chegar os cartos
e desde logo con esos cartos non van facer que sexan máis tarde. Agora, para nós, parecenos, digo xa, por nesta intervención non dar tempo, imos apoiar o que é a mellora, faltaría máis. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Teñen a palabra. Pois nada, nos aquí decir que nos parece ben e que esperemos que os cativos que poidan sair pronto das casas, como non utilizar os parques por fin, que estes que estén en bo estado. Tamén nos gustaría que se comezara co proceso para levar a cabo a segunda fase do Parque da Praza da Vila, que creemos que xa levamos nunha moción e creemos que é importante. Nada máis, nos vamos votar a favor. Moitas gracias. Turno para Compromiso por a Lei. Moi ben. Como ben indicou Paco Vilariño, este expediente, se fora feito con rigor, moitas das cousas podíanse facer pola brigada e aforrar eses cartos aos lalinenses que neste momento temos que destinar a reactivar a economía. Parques, a análisis da reparación, baixo o meu punto de vista, que, cando vas aos parques ves deficiencias, non só hai que pintalos, e non só, eso é algo que pode facer a brigada, porque detallaches moitas actividades que vas a facer, aos arranxos, toda a aplicación de pintura, as labores de limpieza, sí que as pode facer a brigada. Entonces, reestruturando este expediente, poderías facer, pois, ao mellor, melloras nos parques. Moitas gracias. Turno para a concelleira delegada de Cultura. Ten a palabra. Nada, simplemente aclarar, si algunhas cousiñas, dicir que a Brigada de Obras ten moito traballo que facer en moitos outros sitios e que, por tanto, se lle metemos traballos aquí nos parques, para empezar non nos imos ter nin listos nin para o verán, nin para finais do verán, nin ao mellor a finais de ano, porque ademais temos que contar tamén co tempo climatolóxico para pintar, empastar e demais. Valoren un pouco despois dos resultados. Nós creemos que este importe que vai a ser suficiente para poder ter os parques en perfecto estado, e os que lles pido é un pouco de paciencia para que valoren despois os resultados. Se nos metemos máis, realmente foi porque creemos que agora mesmo non se precisa. E con respecto ao tema da memoria técnica que din que carece, eu dende logo que non vou a cuestionar para nada o traballo feito por un técnico da casa que ademais é profesional na materia. Por suposto que aí o concelleiro non ten absolutamente nada que opinar, porque é unha memoria, digo, feita por un profesional que el considera e ademais firma no seu nome de que está en perfecto estado. Entonces eu aí non teño máis nada que cuestionar. Con respecto ao PSOE, dicirlle que, outra vez máis, que a segunda fase da Praza da Vila, por suposto que a faremos cando nos consideremos con 20, pero ademais dicirlles que consideramos moito máis importante arranxar o que temos e non seguir facendo cousas e deixar caer o que agora mesmo temos en pé. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Begoña. Turno para Francisco Vilariño. Eu vou facer un esforzo de non contestar o que dixo a concelleira respecto á Brigada de Obras, porque a min concretamente non me vai dicir o traballo que pode ter unha brigada de obras, non? E nós precisamente ia moitísimo traballo, dotámola de persoal e de rendabilidade, non? Non como se facía anteriormente. Outra cousa existe, se quere sacar un contrato menor para que alguén faga isto, pois moi ben, non hai ningún problema, pero usted diga o así, un contrato menor, moitas gracias. Que se lle quere dar. E nada máis. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Turno para o Partido Socialista. Alba. Escóitaseme. Sí. Nada, non temos nada máis que decir, que vamos a votar a favor e que claro que vades facer cando consideredes, simplemente dixen que creemos que estaría ben empezar coa tramitación. Moitas gracias. Turno para Teresa Varela. O que non escoitades a proposta de modificar o expediente, realmente o que poida facer a brigada que o faga e o resto que sean cartos destinados a outras cousas ou incluso a mellorar os parques, pois nós ímonos a estar. Moitas gracias. Pois eu remato dicindo que o arreglo dos parques ven en parte polo que sempre houve na lei, na nosa etapa e na de vostedes, que hai bastantes actos vandálicos, moitos máis dos que debía haber, por lo tanto, destrozan os parques, puxemos algunha barandilla desas de madeira,
e tardou 24 horas en volver a estar no chão. E volvémosla a poñer porque tirárona, e volvémosla a poñer. E as siguientes 24 horas estaba tirada no chão, pero rotan anacos para que non puderamos volverla a poñer. Bueno, iso é difícil de combatir, pasan moitos concellos, que a lei non é unha excepción. Por lo tanto, ben motivado por eso. Pero, señor Paco Vilariño e señora e dona Teresa Varela, a Brigada de Obras tiña que estar funcionando. Pero a Brigada de Obras, por culpa da pandemia, paralizouse a súa contratación. Eu quixen a facer, pero non nos deixou a Diputación. Cando empezou isto, estábamos xusto no momento, estábamos facendo a selección. E chamamos para a selección. E tuvemos que parar todo, porque eu creo que ainda se podía facer, porque era o aire libre, as probas eran o aire libre, pero da Diputación chegou unha orde dicindo que se paralizaba, que se paralizara todo o proceso. Por lo tanto, mire unha cousa, desde que acaba a pandemia, faremos a selección de personal que antes non pudemos facer porque non nos deixaron, non porque non quixéramos. Por lo tanto, veremos se damos agotado no ano deste ano todo. Por lo tanto, mire unha cousa, en condicións normales, ahora mismo teríamos 20 e pico persoas na Brigada de Obra. Sabes canta temos? 0. A maiores das que temos, das 3 ou 4 que hai no Concello, temos 0. Por lo tanto, claro, damos feito o que damos feito. Con isto da pandemia, están traballando arreo os poucos que temos, e máis protección civil, están traballando arreo para sacar para diante os problemiñas que nos están vindo con todo isto que ten que ver co coronavirus. Por lo tanto, non temos brigada de obras que non a podemos dedicar a outra cousa. Os rapaces, supoñemos que en maio van a empezar a salir, e queremos ter os parques en xuño, a ver se os podemos ter medianamente arranxados. Por eso facemos esta modificación de crédito precisamente para eso. Por lo tanto, non nos digan que se pode fazer a brigada cando a brigada non existe. A brigada esta ímola ter funcionando probablemente en xuño. Xa temos, porque deixarános empezar a mobilizar se cadra para contratar a xente a finales, eu calculo que se van a levantar o encierro o 10, 11 de maio, calcúlese despois facer todas as notificacións e tal, teremos a brigada a finales de xuño. O cal, eu tuve que facer o que nos mandaron e o que nos deixaron, pero eu era partidario de incluso cando empezou, porque ainda non había o confinamento, haber feito a selección. Por lo tanto, non temos feita a selección porque non podemos. Vale? Por lo tanto, non existe brigada. A brigada, os tres caen na brigada, fan falta exclusivamente para temas relacionados ca pandemia. Eles chaman a Protección Civil, son os que fan un montón de traballos que a xente non sabe, e que están todos os días, por certo, traballando todos moito máis das horas que lle corresponde. Así que aclarar que a brigada non existe. E nós queremos que cando os rapaces poidan sair, pois telos parques medianamente en perfecto estado de revista, se é que podemos, porque nós tamén temos os plazos que temos. Moi ben, vamos a votalo. Pido un 30 segundos, por favor. 30 segundos de paso que xa me dio o voto. Exacto, mire, nos vamos votar a favor, pero o que di da brigada, a propia concelleira na súa intervención admitiu que isto ven anterior, claro, é que admite que ven anterior ao tema de epidemia. Por tanto, isto puderon telo feito antes, por favor, 30 segundos, e a brigada de obras puderon facer este traballo antes. Insisto, que llevamos votar a favor, pero non queren darlle a alguén estes 24.000... Non é así, Paco. Estaba preparado o expediente para traer en marzo, pero non houve pleno de marzo. Venga, voto a... Señor Vilariño, voto a favor. Voto de PSOE. Voto de PSOE, por favor. A ver se me escoitades. Sí, voto de PSOE. Nós tamén imos votar a favor, pero se me permite... A ver, mire, señor Santalla, mire. O pleno temático. Interveu o señor Alba Forno. Por que vostede quere intervir no do voto nada máis? Non pode intervir. Dicir o sentido do voto. Primeiro, dicirlle á señora concelleira que os parques non nos veremos seguramente feitos este ano. Moi ben. E segundo, votámoslle a favor, inda que usted, na nosa a contestación nosa nos di, cando lle falamos do Parque da Iglesia, farémolo cando nos dé a gana. Despois de votarlle a favor, eu creo que nestes momentos que temos que traballar xuntos, ese tipo de expresións, a verdade, que sobran un pouquiño. É por eso que quería dar un voto a favor, pero crítico, claro, lógicamente, por ese tipo de expresións. Moitas gracias. Eu recomendo... Ve como tarda un pouco tempo, señor Crespo. Pero mira unha cousa, pero está actuando fora do regulamento. Por que non intervén vostede en vez de Alba Forno? Parece un ejército de Pancho Villa.
interveña vostede en vez de Albafor, non xa está. No, o ejército de Pancho Villa ten usted, que ten un ejército que usted vese negro para sacar as cousas adiante porque non ten quen lle faga nada. Eu ben non entendo, eso ben non entendo. Ai, Dios mío. Pero Ai, bueno. Dios mío. Bueno, eu pídolle, por favor, se quere, Sí, estamos de acordo. interveña vostede nos puntos, e digo que queira, ten todo o dereito do mundo, pero non lle deixa outro concelleiro gastar o turno e despois no da votación, bueno, voto a favor, non señor Santalla. Sí, a favor, a favor. A favor. Compromiso. Crítico. Nos ímonos a abster e aproveito tamén por alusións a contestarlle moi brevemente. Decirlle que se poñan de acordo nas defensas, porque este expediente iba a haber en marzo, verdad? Dixo a concelleira e aí tiñan previsión de ter a brigada. Entonces non se justifiquen aí que queren facer un menor, porque aí a previsión non iba a ser esa. Entonces póñanse de acordo nas defensas. Moitas gracias. Moitas gracias. O Partido Popular vota a favor. Por lo tanto, señor secretario, voto a favor do señor Vilariño, voto a favor do Partido Socialista. 4. Non sei como ten que interpretar eso de voto crítico, porque voto crítico ten un apartado especial. Unha explicación de voto. É unha explicación de voto. Explicación de voto, vale. Moi ben, entonces, voto a favor do Partido Socialista e abstención de Compromiso e voto a favor do grupo de goberno. Queda Por aprobado. lo tanto, queda aprobado por maioría. Vamos co punto 8, expediente de modificación de crédito extraordinario número 7. Ten a palabra a teniente alcalde. Sí, esta modificación de crédito do Servicio de Axuda no Fogar por un importe de 506.037,88 céntimos, pois a motivación é para activar 1.865 horas que podríamos dar un servicio ás persoas que así o demanden. Os importes desglosados son 379.052,79 para libre concurrencia e 126.985,09 para dependencia. E, en principio, nada máis, como anteriormente este tema tamén garda relación polo servicio no que se trata xa se debateu, non teño máis que aportar, a non ser que queirades algunha outra aclaración. Moitas gracias. Turno para a oposición, turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Sí, nos brevemente imos votar a favor, en todo caso, dúas preguntas a Paz, non? Paz, se ten unha estrategia de a ver se paso desapercibida nestes temas, pero, bueno, é difícil, non? Dúas preguntas, quen se beneficia empresarialmente, obviamente, desta situación? E segundo, se lles hai ou non máis caro aos usuarios e se nos hai ou non máis caro as arcas municipais que fai uns meses. Moitas gracias. Turno para o Partido Socialista. Ten a palabra. Señor Santalla, ten a palabra. Interveño eu. Perdón. Vale, nada, no, simplemente decir que nos vamos a votar a favor polo fondo da cuestión e nada máis. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Nos tamén, en canto sea a ampliación de horas de un contrato como que atende este colectivo tan sensible, tamén imos a votar a favor. Recordar que seguimos sin contrato, por eso este tema vai nos salir máis caro ás arcas municipais e, a pesar de esta pequena ou crítica que xa foi debatida, decirvos que nós neste tema sí que imos a ser xenerosos e votar a favor. Gracias pola súa xenerosidade. Ten a palabra a teniente alcalde. Mire, señor Paco Vilariño, a miña forma de ser sí que é pasar desapercibida polo que fago, pero non paso desapercibida dando as explicacións que se me pidan. Decirlle que este servicio ven a cubrir a demanda de moitas persoas, ao igual que nós que vos, cando estiveron gobernando, pouco lles preocupou que estas horas estivesen activadas, porque estas horas non surden agora, estas horas estaban xa comunicadas ao goberno anterior hai tempo de nós chegar. Por suposto que isto vai a ter un importante aportación municipal, non iso vai a significar na repercusión do copago que fagan cada un dos usuarios.
creo que eso vostede o debería de saber, ou se non preguntar e non facer ese tipo de preguntas que non lle conducen a nada. Condúcelle, bueno, pois que siga dicindo a vinculación que usted sempre insinuou e segueu mantendo que tiñamos ca empresa, vostede siga neses 13. É moi libre de seguir con ese razonamento, señor Paco Vilariño. Polo demais, aos outros grupos, agradecerlle o apoio e nada máis. Moitas gracias. Turno para o señor Vilariño, por favor, breve. Me pareceme mal, Paz, que non lle agradezas o BNG tamén o apoio, porque nos vamos votar a favor. Agora ben, votar a favor non implique que poñamos de manifesto unha vez máis a túa nefasta xestión. E a túa nefasta xestión o que implica é que esta empresa que presta o servizo cobra moitísimo máis pola negligencia túa e do teu goberno. Iso é indiscutible. Que isto se produza é precisamente porque vos votau abaixo por un recurso a posible licitación, vale? E que, desde logo, digas que non sai máis caro as arcas e os veciños é mentir. Porque coa nefasta xestión fixéchedes que saia o que o gasto municipal sexa moito máis caro prestar agora este servizo que fai uns meses cando tiñades que ter prorrogado por 2 anos máis. Ou non é certo? Contéstame iso. Ou porque hoxe tamén, nun punto anterior, trouxemos a modificación que se trouxe. É agora moito máis caro prestar este servicio para as arcas municipais que se prestaba anteriormente de estar sin adxudicar porque non se lle prorrogou. É certo ou non? Por lo tanto, non busques ataques no BNG para xustificar o que vos fixechedes mal. Moitas gracias. Turno para a SOE. Turno para Compromiso. Vamos a Maripaz, queres contestar a Francisco Vilariño? Non lle vou entrar na súa dialéctica habitual, da que estou acostumada a escoitarlle de nefasto. Vostede siga cos seus 13. Nefastos somos e nefastos foron, se así o queren, señor Paco Vilariño, porque ustedes ese contrato puderon xa iniciar vostedes. Xa o temos debatido, non me vou a repetir unha vez máis. Se apoian, por suposto que lle vou agradecer. Cando fixen, vostede todavía non se había pronunciado. Chico dixen, Paz. Pois agradecementos. Pasamos a votalo. Pasamos a votalo. Voto BNG. A favor. A favor. SOE. Sí, a favor. Compromiso. A favor. Grupo Popular a favor. Por lo tanto, señor secretario, aprobámoslo por unanimidade. Está claro, señor secretario? Aprobamos por unanimidade o punto 8. Imos co punto 9. Expediente de bonificación de IBI en inmobles de uso principal agrario por ano 2020. Ten a palabra o concelleiro de Agricultura, Avelino. Bueno, moi bons días a todos. Tamén, antes de comenzar, pois que ven moi ao fío, tamén quería agradecer pois o traballo de agricultores e gandeiros que unha vez máis quedou evidenciado que é esencial. Traemos este expediente aquí, que é a bonificación para o inmoble de uso agrario, onde se bonifica o 95% da cuota íntegra do importe a favor dos inmobles de naturaleza urbana ou rústica que desenvolvan actividades agrícolas ou gandeiras e que sexan declarados de especial interés. Como sabedes, o prazo para facer estas bonificacións vai desde o día 1 de xaneiro hasta o 31 de marzo. Por cuestións do estado de alarma, ese plazo paralizouse, entón unha vez que finalice quedarán aínda 16 días para que se presenten máis solicitudes, pero xunto co técnico decidimos xa darlle adiante estes expedientes para que pasaran a aprobación en pleno, para darlle tempo a oral para que teña o plazo suficiente para modificar estes e que se vexan modificados. Pouco máis teño que decir de expediente, simplemente confirmar o que falábamos outro día nas comisións informativas, que unha explotación que solicita unha bonificación ten que facelo unha vez única, unha vez que está feita e aprobada,
pois xa lle queda hasta que se droga a ordenanza ou calquera outra cosística, pero, bueno, en principio, pois, unha vez feita, pois xa está. E xa vos digo, nada, veñen estas 4 de momento, e a posteriori, unha vez pasados eses 16 días desde o fin do estado de alarma, pois, en caso de haber máis solicitudes, pois volveremos a traer a pleno. Moitas grazas e nada máis. Moitas gracias, turno para o Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Sí, bueno, Avelino esqueceuse de dicir que isto é resultado de algo. E por que hai estas bonificacións? Porque precisamente un goberno do Partido Popular aprobou algo que se chamaba catastráfico, verdade? Onde incluía na súa catalogación pois estes bens, verdade? Agrarios, estes bens agrarios. E o anterior goberno o que fixo foi facer esta ordenanza ao máximo legal que nos permitía a lei, ao 95%, para bonificar desde logo un sector estratégico e dinamizador e fundamental como é para o BNG o sector agrario. Pero isto ven do anterior goberno. Vostede non estivo no anterior mandato, pero se estivera, e os que están de vostedes son testemunhas fiéis, as cousas que nós tivemos que aturar do concelleiro que levaba esta materia no seu grupo, dicindo que o fixéramos moi mal. Mire, o claro exemplo do que hoxe vostedes traen aquí é que só hai 5. Que eu quería lle preguntar se son, porque tampouco explicou, se son de nova incorporación ou teñen antigüedade. Non coñezo o caso, por eso eu pregunto no caso destas 5, vale? Pero só 5 no ano que estamos xa pediron. As anteriores todas, grazas ao traballo do anterior goberno, teñen a bonificación do 95. As anteriores todas, cuidado, que permite a lei, porque as que están en núcleo, non se lle permite e, polo tanto, o 65%, o 60% en núcleo é o que se lle aplica. Por tanto, isto é moi importante. O que di, claro, non teñen que volver pedir. Por suposto, os que fixemos a ordenanza, xa puxemos, e lle fala alguén que pasou moitas horas nesa ordenanza, xa puxemos que non tiveran que... Pero non hasta que se derrogue, senón que, claro, hasta que podan cambiar as condicións. E eu aquí, tamén, como fui unha persoa do anterior goberno, xunto coa concelleira de Facenda, que levamos este tema, eu daquela xa dixen no momento para protexer fomos a máximos. Pero eu creo, e así está recollido nas actas, cando eu era concelleiro do goberno, que non ten moito sentido que sexa lineal o 95%. E penso que é o momento de non a todo o mundo por ter unha explotación se lle bonifica o 95%. Non somos partidarios que as bonificacións sexan a quen o precise, pero non desde logo a imaginarvos a macroexplotacións que para nada precisan que as arcas municipais teñan bonificacións con esos casos. Eu sei que aquí vou introducir un debate de que son coñecedor de que non hai xente partidaria diso, pero estou encantado de que se produza. Por eso nós, sempre defendimos eses criterios, hora de bonificar, pero alguén que, desde logo, ten un modelo de explotación moi legítimo, pero que nos, con cartos públicos, ter que seguir bonificando o 95%, supoño que é bastante contradictorio para que non se este. En definitiva, isto se mantén porque nós, no goberno, fixémolo así para protexer os nosos gandeiros dunha agresión como foi o catastrazo do Partido Popular e fomos o máximo. Non é que isto aparezca como expuso o señor Avelino, por nada, pois isto sigue así, porque non, vega así de todos os anos. Moitas gracias. Esta bonificación debese a iso. Moi ben, turno para o Partido Socialista. Bueno, moitas gracias. Bueno, pois, seguindo un pouco tamén ca tónica que se comentaba anteriormente, pois, o primeiro que nos extraña é o inmenso traballo que fixo o Concelleiro de Agricultura desde o 1 de xaneiro ao 31 de marzo e traenos 5 expedientes de bonificación do 95%. Saco esta colación porque a min, no momento que pertencía a unha organización, ao meu sindicato, a Unións Agrarias, pois tocoume negociar
co Concello de Lalín, o cual, sinceramente, creo que os gandeiros debemos estar ya agradecidos ao anterior goberno, e tamén con algún outros concellos máis e fomos punta de lanza en este aspecto en todo Galicia. Efectivamente, por unha cuestión que se chama catastrazo, que eu supoño que Avelino se terá que ilustrar un pouco con este tema, o catastrazo do señor Montoro, que hoxe seguramente teremos ocasión de sacar a señor Montoro en algunha ocasión máis, é que o Concello de Lalín, que pois, eu creo que fixo unha xestión importante de facer unha reducción en aqueles momentos, porque a verdad é que os impostos que viñan por as granxas e por os establos ainda hoxe son, se se aplicara o imposto que viñan en aqueles momentos, pois serían prácticamente para cerrarlle as portas. É dicir, esa é a realidade. Por lo tanto, eu quero destacar, e os socialistas queremos destacar, o bon traballo que se fixo por o anterior goberno. Pero fíxese, señor concelleiro, señor Avelino, con este tema o ano pasado, houve un debate que a min, a verdad, que me sonroxou porque o anterior que estaba no sitio de vostede chegou a chamarlle a algún conselleiro rata recaudadora, porque quedara fora da bonificación. E resulta que agora vostede, con un ano por diante, traenos só 5 expedientes. Entonces é que o anterior goberno é de sobresaliente, terá que reconocerlo vostede que o fixo de sobresaliente, é dicir, quedou o seu concelleiro, porque, bueno, pues se conoce que o anterior conselleiro, porque non se debía enterar moito da película, porque enterouse todo o mundo, porque nós, a verdad, que nos encargamos de que se enterara todo o mundo, pero con ese tipo de calificativos. E mire, saben vostedes o que fixo o seu partido? Bueno, vostede ao mellor non o sabe, porque daquela non se dedicaba a isto, pero sabe que fixo, señor Avelino, o seu partido, cando o anterior goberno planteou a bonificación do 95%? A que non o sabe? Pois astúvose, hombre, astúvose. Así que benvido a facer algo a favor dos gandeiros. Inda que sea tarde, benvido a facer algo a favor dos gandeiros. Me supoño desta vez que cando trae votarán a favor. Só nos faltaría. Bueno, sí. Turno para Compromiso por Galicia. Perdón. Nos, con este expediente estamos de acordo porque a parte trae causa de unha modificación dunha ordenanza que se levou a cabo polo noso goberno. Por suposto, Avelino, agradecerlle a labor tan importante que fan neste momento os gandeiros e os agricultores, faltaría máis, e tamén deberías, como gandeiro que eres, agradecer a labor do anterior goberno por levar a cabo esta bonificación, porque esta medida é un apoio moi importante aos nosos gandeiros e nos no noso mandato apostamos fortemente por eles e queda reflectido con esta ordenanza. Moitas gracias. É unha pena que non estuvera aquí Manolo de Castro, porque iba a poñer de campanas a todos. Pero é verdad que lle chamou rata recaudadora, sí ou non? Pero, por favor... Ese calificativo e agora traenos 5 expedientes, entón está de sobresaliente, señor Crespo. Román, vostede... Mire, permíteme... permítame usted que non sabe o que fala. De verdad que non sabe. Non sei do que fala. Era outro asunto distinto, créame. Non sabe, non está no tinglado como eu debería estar. Non lle é así. E señor Avelino, ten a palabra. 5 expedientes. Bueno, en primeiro lugar, pois, decir que para o bloque, pois, sabemos que a agricultura é sempre prioritaria, pero logo vemos como nos deleitan co seu traballo, como fixo a súa diputada na finca de Moristade na legislatura anterior con un gran traballo ao frente da finca. Logo, no tema do debate das macroexplotacións, pois podo estar de acordo, ainda que non sei onde ten vostede o concepto de explotación, de macroexplotación. Quizá aí temos unha variante no que se considera unha macroexplotación. Por logo dicirlle ao señor Santalla que non sei se o sabe, que ainda non acabou o prazo para solicitudes, que quedan 16 días aínda para que poidan seguir solicitando. Simplemente, primeiro, quixámoslle dar a estas para diante. E logo, a verdade é que escoitalo a vostede, pois a verdade é que casi parece
parece vostede fai un de bo xuez, porque dá por suposto pois un montón de casos, pero non pon di que eu non coñezo co tastazo, que non sei o que fixo o meu partido. Bueno, ven a insinuar pois que estou aquí, que caín e que non coñezo as cousas que están a suceder. Ademais dun cento de calificativos que lle levo escoitando toda a mañán e que hoxe volveu a sacar, que nos chama a nós nefastos, brillante xestión do anterior goberno, que fixeron un traballo de 10, pero resulta que o anterior goberno está na oposición e nós estamos gobernando, non? E logo tamén fala de os ministros que xa que os quere sacar, e xa que parece que vostede pois que está un pouco por riba de todos, pois xa que ten tanta mão directa, supoño que negociará, igual que fixo no seu día co Concello de Lalín, para que Nadia Calviño cambie de opinión e non propoña un 14% do recorte da PAC para os gandeiros, e máis tendo en conta pois que ten ao señor ex-teniente de alcalde pois na Comisión Europea. Supoño que vostede tamén traballará a favor deso e que se poñerá en contra se finalmente pois o Partido Socialista sigue con esa idea de reducir un 14% a PAC que propoñía a súa ministra. Pola miña parte, nada máis que dicir que vamos a seguir traballando, se veñen pois haberá máis explotacións que soliciten nos días despois do fin do estado de alarma, que prepararemos o expediente, que volveremos a traer a pleno e seguiremos traballando. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para Francisco Vilariño. Eu fixen unha pregunta a Belino que non sei se me pode contestar se estes 5 expedientes ou as explotacións algunha delas é nova e se son os 5 únicos expedientes que se meteron. Eu entendo que sí, porque se non terían que vir tamén os denegados. É unha pregunta. Sí, antes son de explotación xa existentes e os que de momento só se meteron os que xa tiñamos preparados antes do estado de alarma. Logo despois pois virá máis. Pero digo, hai algún, a ver, poden vir e que os denegues, ou se podían vir denegados por non cumplir. Só hai 5. Neste momento temos estes 5 que tíamos tramitados. Logo houve algún que pois creo que non cumplía, que estou preguntando e que supoño que solicitará pois agora a partir de que se levante o estado de alarma. Ben, eu agradezo a Belino que me contestara o que lle estou preguntando. Mire, usted, isto é unha ordenanza que nos aprobamos, por eso, claro, decir que o BNG está moi comprometido, depois non o fai, nós facémolo realidade cando gobernamos. Isto é unha ordenanza que parte dun compromiso claro e inequívoco do anterior goberno para frear o impacto brutal que o catastrazo do Partido Popular tiña a hora de catalogar este tipo de bens que antes non pagaban, vale? E nos fomos o máximo, o 95%, vale? E eu lle digo unha cuestión, con todo o que vostedes dixeron, e adxetivos, por exemplo, que aínda con todo isto que fixemos, pero claro, para mí sería moi doado falar de alguén que non está, por lo tanto, non o vou facer, vale? Non o vou facer, sería moi doado facelo, pero desde logo non o vou facer. Pero, mire, pero que tivemos que aguantar foi moito. E eu lle digo unha cuestión, o ano pasado, estaba repasando aquí os datos, o ano pasado houve 74 solicitudes, 74 por escrito, das que 50 foron favorables, 50 e 24 desestimatorias porque non se adaptaban, obviamente, aos criterios para esa bonificación. Mire que diferencia. Pero sabe cal é a cuestión de fondo? Señor Vilariño, vai terminando, por favor. Sí, correcto. Que vostedes non teñen 5, eu non os vou acusar, como fixeron no anterior, por non informar. É falso, todo o mundo estaba informado. O problema é que só neste concello, como dixemos en varias ocasións, hai 218 explotacións que se poden acoller polas características que a lei permite desas excepcións. E nos últimos anos, e teñolle desglosado incluso aquí, polo tipo de explotación que é, e nos últimos anos, unha gran parte, grazas aos nosos traballos, xa o fixeron. E iso é así, por unha decisión política do anterior goberno. E permítame, eu non vou discutir aquí o que é unha macroexplotación. Eu propuxe moitas veces neste pleno e ninguén colleu a proposta para sentarnos, que nos sentemos para definir eso. Eu entendo que unha explotación con uns ingresos moi importantes non precisa que se lle bonifique o IBI.
Eu digo así de claro. E fixémolo entre todos. E digo isto en explotacións, digo isto en macroexplotacións, por chamalas así, e digo isto en calquera outra faceta. Eu creo que a administración está para apoiar sectores claves como é o agrario, faltaría máis, pero quen o precise e axudar... Vaya terminando, por favor. Vaya terminando. Turno para Xoe. Ten a palabra o señor Santalla. Bueno, pues tamén de forma breve, oye, pues, a verdad que nos alegramos se che gustan os calificativos ao anterior goberno, porque eu creo que é de xusticia decilo, porque se o merecen. Ademais, foi un traballo moi interesante, un traballo de información, me consta, un traballo de negociación, e que prácticamente só o Partido Popular, pues, en aquel momento se abstuvo. O único que che digo é que benvido á realidade. A realidade é de mirar por a xente. Mira, só unha cousa capaz que non quero falar agora dese tema, lóxicamente, porque non toca, pero mira, é importante que te informes cando che escriben os papeles. Coa actual PAC, que xa veremos como queda todo, lóxicamente, porque temos que salir da actuación da situación que temos do COVID-19 e, lóxicamente, aquí teremos que facer as cousas o mellor posible e facelas xuntos, lóxicamente. Pero, mira, hai algúns aspectos que van beneficiar moito a Galicia e, particularmente, as gandeiras e os gandeiros de Lalín. E vouche dicir só algúns que non fostes capaz de facelos vos, que a actual PAC ben negociada por o anterior goberno. Mira, por exemplo, teito por explotación. Hasta ahora mesmo as explotacións grandes cobran millóns de euros. O teito está en 60.000 euros e pode chegar a 100.000. Benefícienos clarísimamente no reparto a Galicia. Cobro das primeiras hectáreas. Houve debate, incluso no Concello de Lalín, por o tema das primeiras hectáreas. Vais a poñer agora, por fin, o cobro das primeiras hectáreas. Beneficia o 100% dos gandeiros de Lalín. Axuda ás pequenas explotacións, que non había ningún tipo de axuda especial para as pequenas explotacións. Pois vai haber unha axuda especial para as pequenas explotacións. E a axuda aos gandeiros e gandeiras a título principal. Sabes, como supoño que esta información a terás, sabes que o 30% das axudas hoxe non van ni siquiera ás explotacións a título principal, que van a explotacións, en algún caso, pois xubilados, e unha gran parte das axudas que pode chegar ao 20% están situadas no Paseo da Castellana. Bueno, pois, con este planteamento que estamos facendo, ese tipo de explotación, ese presupuesto vai pasar as explotacións a título principal. Supoño que neste tema, cando toque, que tocará, non che quepa a menor duda, pois votarás a favor, señor concelleiro. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Pois nós imos a votar a favor, porque aparte a bonificación trae causa, como dixen antes, de unha bonificación que se introducou no anterior goberno e un apoio claro aos gandeiros, e nós sempre vamos a estar ao lado deles. Moitas gracias. Remato un tema que xa creo que foi debatido ampliamente. Dicirlle ao señor Santalla que non acusa a Avelino de que non interpreta os papeles que lle escriben. Avelino escribe os seus papeles, aseguro yo eu. É un concelleiro suficientemente capaz de poder escribir os seus propios papeles e poder interpretalos, que non é pouco, porque a veces eu escribo cousas que dame dificultad para interpretalos, incluso os que escribo eu. Por tanto, non acuse diso a Avelino, que Avelino é un gandeiro vocacional, tanto como que máis. Probablemente vostede tamén non é, pero ele é, polo menos, tan vocacional como a vostede. Eu recordo ao señor Vilariño, porque cando o señor Vilariño, das palabras, pensa que dialécticamente pode convencer os que están escoitando. Porque, claro, non saben na máis co que ele está dicindo, porque se dixéramos, por exemplo, vostedes, se lle recordáramos que cando chegou, cando empezaron o seu goberno, o tripartito, cando empezou, o primeiro que fixo o tenente alcalde foi mandar un escrito pedindo que se fixera a revisión catastral xa. Polo tal, Lalín pagou 2 anos máis, por exemplo, castrada, ese aumento de catastro. Por tanto, mire, eleccións as xustas. Época aí na casa. Eu non digo que o pedira vostede. Probablemente, se vostede estuvera activo daquelas no goberno, o mellor houbera contado ao señor Nicolás González Casares para que non o pedira. Pero pideu. Por tanto, o goberno de Lalín pideu catastro. El, por sí, para que o aplicaran xa, para poder recaudar máis.
e pideuno, e cando lle fixeron obligatorio a outros concellos como a Estrada, pois aquí habríase aforrado, os gandeiros de la lei, sobre todo os agricultores en xeral, habrían aforrado 2 anos. Habrían aforrado 2 anos que así non se aforraron. Certo que foi vou pasar cas municipais. Eu, precisamente, por eso aquilo que decía Román Santalla, do que lle chamara a vostede o anterior concelleiro de Agricultura, pero viña precisamente por esa vía, non por outra. Por tanto, leceos as xustas. Señor Santalla, a ver, eu sei que Unións Agrarias é o brazo armado do PSOE, non hago. Como sei que Xóvenes Agricultores era o brazo armado, entre comillas, do PP no agro. É como sei que o Sindicato Labrego é o brazo armado do Bloque no agro. Isto é algo evidente. É algo evidente. Bueno, ahora o Bloque, como rompeu tantos castañazos, pois já non sei onde está o Sindicato Labrego galego, pero desde logo con nosco non está, iso aseguro. Quero dicir que, a ver, hai que rimar de asco a sardinha. Eu podo entendelo. Eu podo entendelo. Perdón. Alcalde, un momento. Estoy viendo que hay algunos que no aparecen ahí en las pantallas, como Eva Montoto, no aparece tampoco Fidel, no aparece Ana Belén, no sé si están o no están, ¿eh? Si están, lo que pasa es que, a ver, teñen desconectado o micro e ao mellor quitaron a imaxe. No, o sea, non se ve a imaxe, non se ve a imaxe. Sí, porque teñen desconectada, César. Eu agora, por exemplo, pues yo, Ana Belén, non teño imaxe. Ahora iba así. A ver, porque ao mellor, sabes que pasa? Algún tuvo que comer un bocadillo, e no momento de comer un bocadillo, que ademais, vostede tamén o pode facer, mentre intervimos nós, pois ao mellor desconecta a cámara, pero non pasa nada. Pero se queres pasamos, se quere pasamos lista. Fidel tampouco aparece. Se quere pasamos lista. O interventor non ten que votar. Simplemente, o sea, quero que estén aí, o sea, a ver se se han marchado ou non están aí. Moi ben, pois pasamos listo. Señor Santalla, o que lle quero dicir con todo isto é que, bueno, que o PSOE o movimento de mostras andando. Por lo tanto, o beneficioso que vai ser para o agro, xo veremos. Eu, a intención de vostede, probablemente non teña dúda, se pudera decir vostede. O que vai decir o goberno, o mellor é outra cousa distinta. Xo verá como así vai ser. Probablemente vostede teña que engruñarse e tragalo, como moitas veces pois, temos que fazer os demais. Pero asegurolle que xa se verá o momento. Por lo tanto, mire, botarlle culpa disto a Montoro, por bueno, moi ben, naquele momento quedou moi ben, pero gracias a Montoro, ustedes do Partido Socialista teñen presuposto. Porque, mire, este ano que ven, resulta que curioso, sigue mandando o presuposto que fixo Montoro. Aquel presuposto que decía que era de todo, tiña todas as calamidades do mundo, pero só xa non está acostumbrado a eso. E gracias a eso, por exemplo, podense aplicar os ERTE. Se non houbera a reforma laboral, agora non se podrían aplicar a reforma laboral que fixo o PP. Agora non se podrían facer ERTES. E que ocorrería? Por lo tanto, mire, eu xa sei que para vostedes Montoro ten moitos calificativos, peyorativos todos, pero que menos aproveitan cando lle convén. Que menos aproveitan. Por que non levantaron en ano e pico casi 2? Por que non levantaron eses decretos? Por que seguimos temperando deles? A regla de gasto que nos atenaza aos concellos. Por que? É culpa de Montoro. Oiga, pero ustedes tuveron 2 anos para arreglalo. Oiga, que con un decreto lei levántase. Díganlle aos seus que o levanten. Se o fixo tan mal Montoro xa vai alá. É que 2 anos despois seguimos co decreto Montoro, atenazados co decreto Montoro. Pero é que Montoro estaba nunha época que quixos evitar un rescate. Non dicen que estaban tan bollantes. Por levante, non faga un decreto lei e levante. A ver se o fan, porque en teoría dixeron que para a semana que ven que movían fichas e que nos iban a dicir aos concellos que contábamos. A ver se é certo. Eu creo que non vai ser certo, pero dixeron. Ben, vamos a votar. Señor secretario, quere que comprobemos os concelleiros? Non sei, vou mirar se están todos, vale. A ver, comprobe, por favor. Estades todos, sí. Bien, vale. Se non están todos, quítelle a dieta, por favor. Señor secretario, que non este, quítelle a dieta, faga a favor. Non, o sea, yo es para computar o voto, se non le pongo abstención e punto. Vale. Ben, vamos a votar este punto. Bloque Nacionalista Galego? Sí, mire, eu, un segundo por alusións, o que se refería dasas palabras tan bonitas que me adicou o anterior concelleiro, eu dixen que non iba a falar del, pero usted sacou e dixo que era na miña... A ver, agora estamos no tema de voto. Sí, un segundo. Non foi polo que explicou, senón que foi porque nós
A ordenanza ten 3 meses para poder pedir a bonificación. E el pasóuselle e pediu públicamente, e así está recollido nos medios, que se ampliara para que el puidera beneficiarse dela. Eu creo que quedou claro daquelas. Non, foi por iso. Entón, non mintamos. Claro, porque a ver se nós tiñamos algún afán recaudatorio que baixamos os impostos. Mire unha cousa, xa que estamos interactuando, o goberno de Lalín pideu ao catastro que, por favor, que o fixera. Mire, nós baixamos... O goberno, a mí que respóndame si ou non, non. Respóndame si ou non. O goberno de Lalín pideu por escrito ao catastro que se fixera o catastro xa. Pideu, só si ou non. Eu estou falando da xestión que me correspondía. Nós baixamos o IBI o mínimo legal, o cero e a bonificación o máximo. E este concelleiro adicoume esas palabras porque se lle pasou ni máis ni menos que 3 meses ou que iba de profesional do sector, pobre dos que dependan del, e quería que nos saltáramos a norma e este que lle fala se negou. Por eso me adicou aquelas palabras tan bonitas. Imos alá. O seu voto? Por favor. A favor. Voto do PSOE? Pois, nós votamos tamén a favor, inda que matizaría moitas das súas últimas palabras. Voto crítico, non. Voto a favor do Partido Socialista tamén. Compromiso? A favor. A favor. Señor secretario, o Partido Popular vota a favor. Voto a favor do señor Vilariño por unanimidade. Hai unanimidade nesta... Señor Crespo, estos plenos non se queixará deles, digo eu, non? Se usted na oposición fora igual que somos nós... Queixome de que enredan moito para decir as mesmas cousas 20 veces. E ao mellor tamén me teño que incluir. Vamos co punto seguinte. Vamos co punto seguinte, o punto 10. A ver, voulles explicar. Quédanos unha hora neste momento para que corte o pleno o gestiona. Un pleno, por certo, que somos o primeiro concello despois de Vigo que fixe un pleno telemático por xestiona. Xestiona non, na provincia de Pontevedra. Por lo tanto, está indo bastante ben, polo menos damoslle para diante moitos expedientes. Imos co punto 10. Procurade, por favor, ser breves. Regulamento municipal da Praza de Abastos. Está na palabra a concelleira de Comercio. Karen, activo o micrófono. Hola, bons días a todos. Bons días. Bueno, pois hoxe traemos aquí o regulamento da Plaza de Abastos, como ben sabedes, para a súa aprobación inicial. Sinalar que non existía ningunha normativa previa a este regulamento e por eso foi necesario crealo para fixar unha regla de funcionamento da Praza de Abastos. O regulamento foi consensuado ca Asociación de Praceiros, tamén foi consensuado e polo menos revisado pola Federación de Plazas de Galicia por a súa presidenta e na súa elaboración tomamos como referencia as plazas de abastos das máis importantes de Galicia e logo tuvemos que adaptalas un pouquiño, pois a nosa, que é un pouquiño máis pequena, tomamos como referencia Bayona, tomamos como referencia Pontevedra e creo que Vila García. E, bueno, despois, como son plazas de abastos que son un poquinho máis grandes que a nosa, son un poquinho, teñen outro tipo de casuísticas, tuvemos que adaptalo un poquinho máis á nosa. Costou moito traballo facelo, evidentemente. Eu xa o quería traer a pleno, xa fai 2 plenos, non se puido porque houve que modificar certas cousas, pero, bueno, os praceiros eu creo que están contentos, que es dies a axudar de cara a que eles me pediran, cando eu cheguei aquí, que querían pedir o mercado de excelencia da Plaza de Abastos de Lalín. Un momento, señor alcalde, es que faltan un montón de gente aquí que non aparecen las pantallas. Vamos a ver, César. La gente... Eu non sei se teño que poner que han salido, que non han salido, claro. Eu non sei o que teño que poner, claro. Porque me falta un montón, Pero eu vexo aquí a Karen, vexo a Paco Vilariño, vexo a Román Santalla, vexo a Nardo, vexo a María Jesús, vexo a Fernando, vexo a Begoña, vexo a Varela, a Ana Varela, vexo a Abelino, vexo a Montoto, vexo a Alba Forno,
Vexo a Rafael Cuiña, vexo a Medela, vexo a Cristóbal, vexo a Teresa Varela, a Fidel e a Cesario, a César. Bueno, a ver, ahora sí, claro, pero es que parece que teño eu que ser un policía. O sea, eu non quero ser un policía. Pero vamos a ver, César. Que máis? É dicir, eu non vexo... Queres que estén sentados diante da silla permanentemente, que non se levanten nin ao baño? Vamos a ver. O sea, si no, tendré que poner que han salido ou non han salido porque eu non sei cando entran e cando salen. Aparecen, desaparecen. Pero se cada un está na súa casa, César, como vas saber cando salen ou non? Ben, continúa, por favor, Karen. Estamos todos, César. Estamos todos, non te preocupes. Si estou viendo, pero es que a veces me aparecen aí la mitad das pantallas vacías. ¿Entendes? Estamos participando 24. Estamos os 24. De acordo. Xa te digo que a veces me aparece la mitad das pantallas vacías. Esa me asusto. Por favor, chamo o orden. Non vacíen as pantallas. Quédense diante da cámara e, bueno, salvo para facer aquilo imprescindible, non se marchen da pantalla onde estén. Continúa, Karen, por favor. Hai que traer un maniquí para non tenes que ir ao... Bueno, como estaba dicindo, eles, cando eu cheguei aquí, ao cabo de pouco tempo, me dixeron que querían conseguir a certificación de mercado de excelencia, entón era un dos requisitos que precisaba o regulamento. E, por outro lado, tamén aprobamos antes de onte, en Xunta de Goberno, a licitación dos postos para que a xente que queira entrar a ser parte da Praza de Abastos, que poida facer. Levou o seu tempo, pero intentamos quitar as dúas cousas á vez para tanto para o que estos necesitaban para o mercado de excelencia, como para a xente que quería incorporarse á Praza de Abastos. Que máis decirvos? Pois, eso, que este regulamento incide na posta en valor da nosa plaza de comercio de proximidade, que queremos, é unha aposta polo noso, e que entra dentro do plan de apoio ao comercio autónomos, pymes, e que é no que estamos a traballar agora neste estado de alarma, e, bueno, non... pouco máis que decirvos, se tedes alguma pregunta. Creo que non vos oigo a ninguén. Que habrá que facer as intervencións, non? Claro, pero... Turno para Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra para Cuilarino. Non nos vamos votar a favor. Moitas gracias. Turno para Partido Socialista, teñen a palabra. A ver, eu sí quería facer alguna pregunta antes da intervención, porque parece que se fala aí dunha adjudicación de postos xa en base a este regulamento. En estes momentos a situación dos placeiros é unha taxa municipal que pagan cada mes, incluso en algúns casos cada diaria, para pasar deso a unha situación posterior ao regulamento na que todo cidadano de la LIN que reúna os requisitos pode aspirar a esa concesión. Non sei, esta situación transitoria se te desprevista, porque agora parece que xa falaste que en xunta local de goberno, en xunta de goberno local, que xa xudicaste. No. Vai a xudicar, aprobouse, pero cando se presente, o gallá houbera, Cristóbal, o gallá houbera, eu entendo o que queres preguntar, o gallá houbera solicitudes por 7 puestos, o gallá. Podo, bueno, despois fago, perdón. Acaba, Cristóbal. Despois contesto. Turno para Compromiso por Galicia. No, a ver, pero era... perdón. Non interveño ahora, xa. No, sí. Interven. Vale, perfecto. Vamos a ver, a mí preocúpame esa situación transitoria porque, lógicamente, despois da aprobación deste regulamento, calquer ciudadano que reúna requisitos poderá optar a unha concesión. Por lo tanto, os actuais praceiros que estén ali, algún que teña mellor obras, ou teña non sei que, poden estar preocupados. Pero, bueno, se me decides que sobran postos e que non hai ningún problema neso, a min tranquilízame, pero quería asegurarme dese tema. Asegúrolle que o gallá se cubriran os 7 postos que hai, que por desgracia vai ser difícil, pero bueno, o gallá. Pero neste momento están cubertos, non? No, hai 7 libres. Hai
hai 7 libres. Pero, a ver, o regulamento é para todos os postos, non para os que estén libres. Claro, o regulamento é para a plaza. Pero, a ver, un placeiro que este ali ocupando o sitio agora, unha vez que entre en vigor este regulamento, non está ocupando legalmente ese posto. Ten que deixalo e, lógicamente, habrá un proceso de concesión de todos. Luego pasamos a unha situación... Vamos a ver. A ver, secretario, explica... Explico, vamos a ver. Cristóbal, que te explico, secretario, porque nós fixémoslo de acordo co que nos dixeron. E máis, basicamente, o regulamento elaborouse en secretaría, por lo tanto, César, explica como funciona os que están ahora mismo, porque, obviamente, eu dou por sentado que os que están seguirán aí. Os que virán a maiores por 7 puestos que hai valeiros. César, explica. Os que están aí, os titulares dos postos que están aí, que agora disfrutan e traballan ali, e os desta licitación que onte aprobamos, non lle resulta de aplicación este regulamento, teñen dereitos adquiridos, rígense por outra normativa. Entonces, esto será para las nuevas licitaciones que salgan no futuro. ¿De acordo? Ben, compromiso, ten a palabra? Espera, perdón, eu quería... perdona. Intervir no debate, como quedas. A ver, esa cuestión a mí logo preocupábame. Entonces, esto prácticamente entrará en vigor, pero esto, en todo caso, eso que decides aí, eu creo que debería figurar no regulamento. Esa transitoriedade debía constar como un artigo máis do regulamento, precisamente, pois, ao final, unha disposición transitoria que regule como queda a situación dos que están neste momento. Eu creo que legalmente eso debía facer así, senón, pois, pode incluso ter problemas. Porque pode o día seguinte desta aprobación chegar un ciudadano e dicir eu exixo que me den un puesto, quero optar a un puesto deste. Creo que eso que o debe descubrir legalmente, é a miña opinión. Entendo no regulamento hai algunhas cousas que, bueno, no regulamento xeral está mal, pero hai algunhas cousas que eu creo que deben corregirse. Por exemplo, no artigo 7, propoñedes nomear un encargado da praza de Abasto, que me parece moi ben se fora un funcionario, pero un encargado da praza de Abastos que vai ser un praceiro, elixido por os restantes praceiros. E terá como funcións coordinar o personal da praza e demais funcións que lles sexan encomendadas por a Consellería con competencias. O sea, un praceiro que é encargado da plaza e coordina o personal municipal da plaza. Eso non ten cobertura legal ningún. O encargado da praza será un funcionario, no seu caso, e o personal que vai a estar por ali, etc. Pero un encargado da praza de Abastos, un praceiro, que sea quen coordina o personal municipal, eso hai que revisarlo porque non pode ser así. Bueno, esa figura aparece nos outros regulamentos das distintas plazas. Se trata de que un dos placeiros ali actúe directamente frente ao Concello e sea un pouco portavoz e coordine as actuaciones dos demais que son... Pero esa é outra cuestión, eu eso non o discuto, pero non que coordina o personal municipal, e que reciba órdenes directas da Concelleira... Porque aí non hai personal municipal, aí non hai personal municipal, o único que hai é a Concelleira ou o Concelleiro que no seu día... Eso hai que corregirlo, non pode ir así. Eso é así, Cristóbal, en todos os sitios, hombre. Bueno. Por despois, bueno, en fin. No artigo 21, dícese que os titulares dos postos teñen que formalizar unha póliza de seguro de responsabilidade civil, que me parece moi ben, está correcto, pero desde logo ao praceiro que lle toque ser un encargado e teña esas responsabilidades, a ver que póliza de seguro de responsabilidade civil lle vai a tocar e quen lle paga. Logo, no artigo 22, hai algún tema que eu creo que é prejudicial para os praceiros tal como está. Digo que o Concello pode trasladar de posto a calquer concesionario, pero se en algún momento hai que facer unha redistribución de espacios ou calquer obras que sean de beneficio para todos os usuarios ou de interés público. Pareceme moi ben, pero o problema é que se un interés público ou un interés de todos os praceiros lle vai afectar a unha persona que ten que trasladarse con todas as molestias que ten, perder días de funcionamento, etc., creo que aí debe contemplarse unha indemnización. Porque, senón, desde logo, todas as prejuicios que se está causando por un interese non personal del, sino público, pois, eso débeselle ter en conta aí. Unha indemnización, unha reducción do canon, unha concesión, que se está. Pero debe ter eso en conta. E logo na cesión, dice que se pode ceder a concesión que se pode ceder a terceiros,
pero en ningún momento se fala de se pode ser esa cesión lucrativa ou ten que ser gratuita. A nos preocupanos que se poida, digamos, negociar con ben municipal. Entón, eu creo que debía aclararse que debe ser gratuita ou, desde logo, no caso que fose onerosa, que fora lucrativa, pois o Concello debe coñecer esos importes, incluso, como din nalgúna ordenanza, se hai un importe da transmisión desta concesión, que o Concello se reserve o dereito de tanteo. E, por suposto, que o coñeza tamén para despois poder acceder ou non a esa decisión. Tamén, algunha cousa máis, outra cousa que tamén pode ser moi prejudicial para os placeiros é que a concesión da explotación dos postos da plaza se extingue por unha serie de causas. Hai unha serie de causas que son imputables ao titular, ao placeiro, por lo tanto, a él, que é a súa responsabilidade. Pero hai outras, en concreto, 3 causas de revocación da concesión e por causas sobrevida de interese público, por acordo do Concello, ainda antes do término do prazo polo que se otorgou, por desafectación do ben de dominio público ou por solución judicial. Son causas alleas totalmente ao concesionario e, por lo tanto, debíase contemplar tamén en indemnización. Se un titular desta concesión fai unhas obras en determinado ano e costa unha pasta, resulta que ao día seguinte, por interese público, por solución judicial ou por desafectación, quedase sin nada. Aquí hai que contemplar indemnizacións, como se contemplan tamén en varios regulamentos deste tipo. Logo, unha cousa máis pequena, rápida, exíxelle, lógicamente, aos placeiros que manteñen o posto aberto público ininterrumpidamente durante o horario de venta, etc., e logo incluso se penaliza se non está aberto. Eu creo que debíades contemplar, en concreto, por exemplo, o regulamento de Vilagarcía, se o contempla, que como se regulan esas dispensas que un placeiro cerrar o posto por calquera cuestión, solicita o Concello, está regulado perfectamente nun párrafo moi pequeno de como ten que facer para evitar despois sancións por ter pechado. Bueno, pues fundamentalmente sería esas cuestións que creo que debía descorrexilas antes de, non sei se antes da aprobación, pero por lo menos antes, non sei, en algún momento debíanse correxir para evitar problemas. Non vamos a votar en contra, pero eu non tampouco que a mellor non, se isto vai así tal como está, que non presentemos algunha reclamación no boletín, máis que nada para que se corrixa, non para outra cosa, non por retrasar nada ni nada. De acordo? Moitas grazas. Señor secretario, como é un tema fundamentalmente técnico que propón Cristóbal, quere intervir para explicar un pouco estes pormenores que dice de modificar? O que pasa é que agora nesta sesión plenaria... Era mellor que intervísemos todos antes. Cuestiones jurídicas, non? Perdón, que digo que intervísemos todos antes e que o secretario despois contestase globalmente. Vale. É que a intervención de Cristóbal é fundamentalmente técnica, e como iso ten o visto bueno de tal, eu supoño que a vosa vai ser unha intervención política, como entendo, e, por lo tanto, pois, bueno, non teño un convite ningún en que o secretario interveña despois, e que explique algúns pormenores que fala Cristóbal, que nós, lógicamente, o que queremos fazer é o mellor reglamento posible. De feito, está consensuado cos placeiros, está copiado de outros sitios que funcionan, que están satisfeitos co seu funcionamento, está supervisado pola Secretaría, polo equipo de Secretaría, e non o supervisou un nin dous, sino que supervisaron bastantes persoas. Hombre, claro que poderá ser mellorar algún aspecto, pero supoño que estará todos os seus artigos estarán basados en algo. Así que, se quere, interveña vostede e fala por o secretario, mira, amigo. Interveñan vostedes, entón. Sí. Moi ben. Por parte de compras. Bueno, primeiro, en vista da actitude do secretario, pedirlle ao Concello que para o próximo pleno telemático que nos dote de vacinillas, ou é unha cuestión semellante, se nos vai estar parando permanentemente o pleno por este tipo de cuestiones. Non salir alguén na pantalla. Bueno, sabe o goberno de Lalín, sabe o conxunto do pleno a importancia que lle dá o grupo de compromiso ao mercado de Praza de Abastos. Onte mesmo tive a oportunidade de, bueno, falamos habitualmente con eles,
membros de Compromiso como o antigo concelleiro José Manuel Fernández. Eu mesmo estive onte con eles, viña precisamente a presidenta da plaza da reunión con Crespo, e sabemos que están de acordo, sabemos que os puntos que contemplaba tamén Compromiso están contemplados e, polo tanto, nos imos votar a favor. Queremos decir que a Plaza de Abastos, pola que o anterior goberno tanto apostou, ten que ser un punto neurálxico despois desta crise, evidentemente, do mercado de cercanía, e ten que ter unha potenciación que non dubido que se vai facer dos seus postos e dos seus produtos. ¿Cuánto nos queda? 45. Eu acabo antes de 45. No, perdón, no, é que estou preguntando Carlos Campos de pleno. Digo que estou convencido que imos traballar conxuntamente para que o mercado de cercanía, que tamén representa a Plaza de Abastos, sexa un referente absoluto, pois unha vez que salgamos ou vayamos salindo precisamente desta situación. Eu creo que a adxudicación dos postos pode ter feita moitísimo antes, desto xa temos falado, creemos que estaba bastante avanzado, finalizado o mandato anterior, aínda que seguramente había matices xurídicos cos que o secretario parece non estar de acordo. Creo que, por certo, tamén mercado excelente, non mercado de excelencia, non ten maior importancia a terminoloxía, pero creo que se refiren así. E despois, como é lóxico, tamén decirlle a Cristóbal que non tería ningún tipo de lógica a retroactividade da norma en este sentido. Hai placeiros que incluso teñen 3 postos, aquí o máximo que pode haber é 2 postos, como dixo moi ben o secretario, teñen dereitos adquiridos e ninguén entendería que volvesen a salir a subasta, digamos, pois estes postos. Polo tanto, decir que Compromiso está volcado coa Plaza de Abastos como sempre estivo, que é unha mágoa que non se poida facer a parte de abaixo por cuestións que todos sabemos e que en iso ten tamén o apoio de Compromiso o goberno de Lalín, e de insistir que ten que haber a necesaria señora concelleira de Comercio e señor alcalde. Estou convencido que imos traballar conxuntamente para visualizar que ali probablemente teñen que ir moitísimos lalinenses a comprar produtos de cercanía pola súa calidad. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Señor secretario, quere explicar un pouco o que dixo Cristóbal Fernández da parte técnica? Sí, bueno, vamos a ver, como dixo antes a concelleira, este expediente está elaborado polo equipo de secretaría e consta aí exactamente un informe meu favorable ao expediente, ao regulamento, pero tamén participar o Departamento de Contratación, incluso os técnicos, algún técnico de obras. Entón, eu entendo que agora non é o lugar ni o momento para debatir as cuestiones jurídicas das dúbidas ou das cuestións que plantea Cristóbal. Creo que se pode aprobar inicialmente e despois, na fase de exposición al público, pues se pode presentar algún tipo de alegación para que se matice, se corrixa, se modifique, se añada, se suprime o que se considere. Este é un regulamento tipo, básicamente, donde está todo bastante estudiado, bastante debatido sobre a base de outros regulamentos. Entonces, hai moitas cosas das que cuestiona Cristóbal que xa por lei se entienden. Cando se desafecta, ou, por exemplo, cando por causa de sobrevenida se rescata, xa a indemnización xa va implícita porque así o dice a normativa vigente. Lo de estar aberto o horario, un horario determinado, está en todos os sitios, en todos os regulamentos. En fin, eu ratifícome en todo o que fixen no informe e eu entendo que se pode aprobar inicialmente e se hai alguna cuestión que se quiera modificar, pues na fase de alegaciones se pode presentar, que estamos abertos a estudiar e a debatir para que quede o mellor posible para todos. O sea, o que pretendemos é que o regulamento sirva sobre todo aos placeiros e ao goberno de Lalín e aos vecinos, en suma. Moitas gracias, señor secretario. Esta parte final do seu discurso pareceume política, pero no bon sentido. Obviamente, o que queremos todos é que sirva o mellor posible aos cidadáns. Traballou moita xente. Cando digo política, non digo política do meu partido, digo política en xeral, que se pretende a melloría tal. Eu creo que, Cristóbal, sobre esas dúbidas, cando este a exposición pública presentadias, estudiámolas, e se hai que modificar algunha cousa, entendemos que mellora ese regulamento. Obviamente, eu tamén lle digo unha cousa, temos que estar de acordo os grupos políticos e para os placeiros. Calquer modificación que fagamos deste reglamento, que están de acordo con el na súa totalidade dos placeiros, tamén lle comunicaremos a eles que hai unha suxerencia deste tipo que opinan. Entón, opinan os placeiros, opinamos os grupos políticos, estamos todos de acordo, e hai que cambiar algún punto ou alguna coma do regulamento, cambiámoslo, non hai problema ningún, faltaría máis.
O que queremos é, como dixo o secretario, que sexa o máis favorable posible para os intereses da xente que quere ubicarse ali na Plaza de Abasto, ou que está ubicada. Ben, señor Vilariño, no segundo turno, se aquí, procuro ser breve, por favor. Non, non é. Cristóbal, perdón. Moi brevemente. A mí, repito, eu creo que por seguridade xurídica que se debería esa situación transitoria da que falades, que xa está prácticamente en marcha, e que sería para respetar, lógicamente, os dereitos da xente que estaba aí, eu creo que eso debería contemplarse neste regulamento, porque este regulamento que vai entrar en vigor a partir do día en que se publique. E aí dice que todo mundo que reúne requisitos ten dereito a unha concesión ali. Entón, eu creo simplemente por seguridade xurídica. E logo o tema fundamental tamén do encargado. Outras cousas, pois sí, efectivamente, podes entenderse que hai outras leis que máis ou menos te amparen, ou, bueno, ou a vía judicial te podan parar. Pero o tema do encargado, que un prateiro sea un encargado que coordine funcionarios municipales... Mira quién se fue. Non hai onde collelo, e debe corregirse. Non hai ningún problema, presentaremos... ou creo que ao mellor o propio Concello mismo se cambia a idea, pero se non nos mesmos presentaremos eso para corregirlo, darlle máis seguridade xurídica a este texto. De acordo. Rafael. Sí, decir que eu entendo que de facto xa a presidenta, neste caso da plaza, xa facía esas funcións, non? De algún xeito, de coordinación entre o que a plaza e o Concello, pero bueno, estamos falando de Cristóbal de darlle forma xurídica, aí estou de acordo tamén porque se hai forma xurídica dá lugar a responsabilidades tamén, lóxicamente. Entón, iso, pois, non se pode quitar a razón, todo o contrario, nada máis. Vale, Karen, cerra o debate. Activa o micrófono, por favor. Xa, estou. O que quería decir é que, efectivamente, o que acaba de decir Rafael Cuíña, isto, sin ser legal, xa está, o sea, sin ser legal, sin estar posto nun papel, xa o estaba facendo a propia presidenta da Plaza Bastos. Pero, mira, tuvemos que poñelo e puntualo o do encargado da Plaza Bastos porque é un dos requisitos que lle piden no mercado excelente, vale? Entón, ela comentoume que iso que o tiñamos que poñer e foi unha das cousas que se puxo e puxose precisamente porque eles non lo pediron, vale? Logo, este regulamento tedes, hoxe trexámoslo aquí a pleno, pero logo tedes 30 días para, bueno, se non vedes algunha cousa. Este regulamento foi supervisado polo departamento, como ben dixo César, polo departamento de contratación, polo arquitecto técnico, polo secretario, presidenta da Plaza Bastos de Galicia, presidenta da Plaza Bastos de Lalín, foi mirado por moitas persoas, foi traballado moito, de feito, dounos moito traballo para sacalo adiante, pero, bueno, podémonos equivocar, o sea... Etcétera, se calló. Non sei que pasou. Non, ben, todo ben. Continúa, por favor. Nada, todos os temas xurídicos, evidentemente non son xurídica, temos aquí a César, o que preguntaches antes e xo aclarou, eu todo o que che podo decir é iso que se fixo todo en concordancia e antes equivoqueime no mercado de excelencia, si, a mercado excelente, fixose todo en concordancia ca xente da Plaza de Abastos. E nada, e que vamos a seguir traballando con eles, como ben dixo tamén Rafael, é un motor do comercio local, está pasando uns momentos moi malos e a nosa aposta por eles, de feito, onte estivemos con ela, con Vanessa, e nos transmitiu as súas inquedanzas e estamos traballando nun plan no que eles están incluídos e no que eles van ser os primeiros en sair beneficiados en todo, no que cheguemos a acordo nos nosos plans que xa compartiremos con vos tamén. Moitas gracias. Moitas gracias. Vamos a votar. Bloque Nacionalista Galego, voto. A favor. Partido Socialista, Cristóbal. O Román. Sí, votamos a favor. A favor. Vale. Compromiso, Rafael. A favor. O Grupo Popular vota a favor. Señor secretario, por unanimidade. Vale. Está correcto. Vamos co último punto no orden do día. Expediente, proposta de alcaldía relativa á solicitude ao Ministerio de Facenda da libre disposición dos remanentes municipais
en base ao principio de autonomía local. Perdón, canto tempo queda? Que tempo queda, Carlos? 30 minutos. 35. 35, bueno. Non te preocupes que cando se acabe xa corta a gestión e xa quedamos a belervir. O sea que procuraremos resumir un pouco o máis posible. Ben, esta proposta que eu fago, que me gustaría que fora extensiva a todos os grupos, vedes que son respetuoso, non nos metemos prácticamente como me gustaría meterme nesta materia, pero o que sí eu considero que é horas é de que do Ministerio teñen que decirnos algo, os concellos, porque nos teñen en ascuas. E o problema non é de Lalín, o problema é de todos os concellos de España. Mire, nós o que lle pedimos é algo tan sencillo como que os remanentes dos últimos anos, que son das entidades locales, que non se lles toque, hoxe volvín a escoitar a un dirixente a mañá na radio, creo que foi o alcalde de Vigo, presidente da FEN, dicindo que nos iban deixar gastar o 20%, que nos iban deixar gastar o 20%. Non se refería aos remanentes, senón que se refería ao superávit. Pero, en todo caso, o tema está en que non está nada claro ahora mesmo no Ministerio que do que podemos dispoñer. Eso é unha realidade. O que digo ao contrario, mil. É certo que lle querían meter o dente ao superávit e aos remanentes dos concellos, é certo, podo asegurar eu que é certo, porque o necesita, porque, oye, o Estado vai necesitar moitos cartos, ao mellor ainda temos que ir a un rescate. Depende como vai isto, por lo tanto, se temos que ir a un rescate pode pasar calquer cousa. O que pasou en Portugal. Cando hai que ir a un rescate, baixanse as pensións, baixanse sueldos, póñense peaxes nas autovías libres de peaxe, etcétera. Témolo a proba no país veciño, por lo tanto, como funciona un rescate, inda que agora, afortunadamente, Portugal está salindo bastante ben del, hai que decir que ali meteronlle unha boa tallada a casi todo. Por lo tanto, non nos equivocamos. Que ocorre? Eu sei que os fondos remanentes dos concellos son unha golosina apetecible para o goberno. Certo, por culpa do ministro Montoro, que quixo meter en cintura a todas as administracións e só nos meteu a local. Non deu feito bo cas administracións autonómicas, non deu feito bo a administración estatal e a única que meteu en cintura foi a local. Poñéndonos tantos parapetos a saltar que para sacar calquer proxecto hai que ir ao libro. E froito de ter que saltar tantos parapetos, por eso hai tantos remanentes no Concello. Non en Lalín, en toda España. Por qué? Porque entre o que cambiou a lei de contratos, a lei de contratación, perdón, e a 3 ou 4 cousas máis, fixeron inexpugnable, o sea, de feito, de dereito non, pero de feito, quitaron a capacidade inversora aos concellos para baixar o gasto. Eso foi o que realmente pasou. Eso fixo Montoro con bo acierto desde o punto de vista político do goberno central, porque conseguiu que as autonomías non aforraran nada, que tamén quería, que Montoro foi egoísta, porque el puxo restriccións a todos menos ao goberno. Entón, o goberno non aforrou nada, as autonomías non aforraron nada, e os concellos se aforraron. Bueno, pois agora ese aforro que hai é dos concellos, por lo tanto, parece un pouco ilóxico que lle queiran meter o dente. En todo caso, a idea que tiñen inicialmente cambiaron de postura, supoño que porque a FEN se puxo de puntillas, e máis de puntillas non, de uñas, e máis supoño que as administracións autonómicas, todas, a Cegán, a Valenciana, a Catalana, a Vasca, que me conste, esas polo menos manifestaron un acordo do máximo órgano das federacións opoñéndose frontalmente a eso. Obviamente, cando veu que había unha oposición dos 8.166 concellos que hai en España, pois pensaron dúas veces. Pero agora teñen que se pronunciar. Entón, nós o que lle pedimos é, como fan moitísimos concellos, e máis e menos que, por favor, que nos deixen os remanentes tranquilos, que nos deixen o superávit tranquilo, e logo, pois, bueno, non hai que esquecer de que vai haber unha caída de ingresos. Ata onde? Non o sabemos. Pero vai haber unha caída de ingresos municipais, en todos. Por lo tanto, a bonanza que podía haber antano non a vai haber agora despois do coronavirus. Por lo tanto, temos que contar con eso. Por eso, a FEGAN recomenda prudencia nas medidas
a tomar precisamente para non descapitalizar os concellos e que despois teñamos problemas hasta para pagar o capítulo 1, porque prevese unha caída de ingresos que non se sabe ata onde, pero que pode ser importante, se non brutal. Por lo tanto, non sabemos a estas alturas o que vai pasar, e nós o que lle pedimos ao goberno é algo tan sencillo que, por favor, que se pronuncie, que nos diga que vai pasar cos remanentes, en primeiro lugar, que é o que realmente nos preocupa, que nos diga que vai pasar cos proxectos europeos. Na liña hai dous importantes, o DUCI e máis o do IDAE do cambio enerxético, que son 8 millóns de euros. Entón, son dos proxectos importantes en la liña. Creo que quedame un. Perdón, hai tres que tamén é o dos sonamentos. Bueno, por suposto, tamén o dos sonamentos, pero eses están máis da Xunta. Eso, a responsabilidade é da Xunta de Augas de Galicia. Por tanto, son con fondos europeos, pero a responsabilidade da Xunta, que aí xa tiña que haber movido a Xunta a ficha máis do que leva movido. Non será porque eu non lle ando encima, pero teñen un problema. E o problema que ten a Xunta é nin máis nin menos que os fondos europeos teñenos aí, pero eles teñen que poñer o 20%. E a Xunta non ten ese 20% para poñer. Motivo polo que está ralentizando os fondos europeos. Pero, en todo caso, decir que os vai haber, supoño, estou convencido, pero que se pronuncie os remanentes e que se pronuncie cos proxectos europeos. Nós temos que saber se vamos ter DUCI ou non, nós temos que saber se vamos ter o plan do IDAE ou non, porque no IDAE xa estamos traballando, porque nos dan 30 e pico meses, pero temos que empezar xa, senón non chegamos a tempo. Porque a execución de cambiar o alumbrado de todo o Lalín, eso non se fai en medio ano. Probablemente nos leve ano e medio ou 2. Por lo tanto, queremos darlle a máxima celeridade. E se nos din unha de dúas, ou que o suprimen, ou que queda adiado, que nos lo digan canto antes para traballar xa con outras ferramentas. Ese é un pouco o que pedimos. E en Linas Xerais non é unha petición de Lalín, é unha petición que eu fixen aquí máis personalizada, pero que é unha petición que fan a totalidade dos concellos de España. Turnos para intervir. Francisco Vilariño, ten a palabra. Sí, vamos a ver. A ver se non... A ver, vamos ter un debate político, que é do que se trata, porque isto sí que é algo por excelencia político e que, desde logo, nos adiantamos o voto a favor do denegar en algo que é clave como isto, pero como nos queremos facer unha emenda ao apartado resolutivo, non? E direi ao rematar esta proposta. A ver, isto ben, non nos esquezamos, non? Estamos falando que no verán do 2011, gobernando Zapatero, pois se fai a reforma da Constitución. Esa reforma, vamos, esa Constitución intocable, como sempre din os partidos estatais, pero que non tiveron ningún problema sin consultalo con ninguén, reformar o artigo 135 da Constitución para que precisamente a Constitución aparecera recollido que primar o pago da débeda sobre outro tipo de gasto social. Eso foi un pacto dos dos partidos grandes estatais e que conlevou, e así aparecía na súa única disposición adicional que no 2012, xa co Partido Popular, aparecera a Lei Montoro. Pero única e exclusivamente, e non enganemos a xente, como resultado de que aparecera por escrito como unha exigencia, obviamente, da Unión Europea, para que a banca tivera prioridade a hora de cobrar a débeda e que os gobernos tiveran como prioridade pagar antes a banca que gastar nos seus cidadáns. Esta é a realidade. E a realidade que nos trouxo hasta agora, unha realidade cruel ao longo de todos estes anos, onde nos vimos, cando gobernábamos, como éramos capaces de, na xestión económica do goberno anterior, de deixar, cando marchamos, cero de débeda e sobre 7-8 millóns de euros nas contas do Concello. E moitas veces ter que dicirlle aos nosos veciños e veciñas que non podíamos gastar no que nos pedían porque a Lei Montoro, ese corsé que nos sometía, insisto, con cero de débeda e con 8 millóns nas contas do Concello, nos condenaba a non poder solucionarlle os problemas aos veciños. E agora resulta que o que nos deixan é no superávit o 20% en gasto social, pero o resto do superávit, por lo tanto, 80%, é forzosamente para pagar débeda. Eso, que nos lo digan no caso do Concello de Lalín e en moitos outros casos que non temos débeda,
é realmente un insulto á cidadanía. Un insulto. Ou, senón, tamén, como... Perdóname un segundo, Paco, perdóname. Como dixeches, anunciaches que iba a facer unha emenda, quedanos, agora, quanto queda, Carlos? 15 minutos. Quedan, canto? Ah, perdón, seguro? Queda máis. Perdón, quedan 30 minutos. Non, antes, cando vos dixen 30 minutos, eran 45. Quedan 30 minutos a partir deste momento. Continúa, Paco, perdona, pensei que faran 15. Entendo que hasta as dúas, entón, non? Hasta as 2 menos cuarto. Quedan 25 minutos. A ver, a mí está me dicindo aquí Carlos, o informático, 25 minutos exactamente. Entón, repartidos o mellor posible. Por favor, Paco, non monopolices todo, anda. Vale. Ben, entón, nos atopamos que do superávit só podemos o 20% gasto social e o resto dedicado a débeda. O Concello de Lalín non ten débeda. Segundo, onde está o importante, onde está a cuantía de, para que a xente nos entenda, todos esos millóns que a día de hoxe son prácticamente 7 millóns que o Concello de Lalín ten nos bancos, que o único que nos ocasionan son débeda ou gastos, por certo, que non podemos gastar. Nós entendemos que temos que ser claros, que temos que ser moi claros neste tema. Por eso vamos facer unha emenda. Por qué? Porque entendemos que non hai que pedir, como aparece na proposta, que se flexibilice, sino que se suprima a lei Montoro. Nós, desde o BNG, estamos convencidos que é a hora de rescatar as persoas e non aos bancos. Eso é o que nos ten que ocupar ante esta crise. Sempre tivo que ser así, respecto da lei Montoro de suprimila, pero agora máis que nunca, que non se priorice os bancos e sí as persoas, para poder, obviamente, dedicalos a políticas activas de emprego, de solidaridade, de reactivación da economía, do que os que nos están escoitando e os que non nos están escoitando, veciños e veciñas de Lalín, están sufrindo e van padecer nos vindeiros meses e seguramente nos vindeiros anos. Por lo tanto, sexamos moi claros, non xoguemos ambigüedade e que aquí as cousas teñen consecuencias. Nos, nese sentido, facemos no apartado resolutivo unha emenda que, obviamente, é máis clara no sentido de dirixirse ao Goberno do Estado para exixir a derrogación da Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostibilidade Financeira, Lei Orgánica de 2/2012 de 27 de abril, nesta situación de grave crise para que deste xeito se podan destinar os recursos dos concellos a políticas activas de emprego, solidaridade e reactivación económica. Por que digo eu? Alguén neste momento con responsabilidade política ou alguén na rúa entenderá que o Concello de Lalín teña 0 de débeda e 7 millóns nas arcas municipais e que non poda facer un plan económico moi potente para que os nosos veciños, desde logo, den superado e que non queden polo camiño nesta situación. Para nós é fundamental, por iso facemos esta emenda, de ser tan claros e non flexibilizados. Non, este corsé que nos está, desde logo, afogando as administracións, pero, obviamente, os veciños, que son os que o padecen... Vai terminando, por favor. Moitas gracias. Eu pidillos aos grupos que faltan, tanto ao PSOE como a Compromiso, cando fagan a intervención, que xa se pronuncien tamén sobre a emenda que fai o bloque, porque senón despois temos que discutir a emenda aparte. Entón, pronunciadvos xa pola emenda que acaba de fazer agora Paco Vilariño, de dirixirse ao goberno para que suprima a lei orgánica esa. Que, por certo, Paco, eu só lle fago unha recomendación. Cando pides moito, a mellor non levas nada. Se pides algo, podes levar algo. Non a van a suprimir, non van a suprimir a lei Montoro porque sencillamente non se pode, porque se neste momento suprimen a lei Montoro, os concellos gastamos todos e producimos un desequilibrio presupostario, producimos un desequilibrio económico nas contas das administracións que non é soportable. Por lo tanto, podemos pedir o que queiramos, podemos pedir ir á luna, pero non nos van deixar. A ver, eu creo que os demais temos dereito a debatir tamén. Non, por favor. Digo porque interveu Crespo. Ningún. Turno para o PSOE. Eu digo para que o teñades en conta, só por eso, bueno, a veces, a grade que leva os turnos todos non é bo grade. Sí, desde os socialistas tamén vamos a intentar ser o máis breves posibles, máis que nada tamén por dar tempo a intervir pois, os compañeiros. Pois eu creo que
esta proposta, porque eu non sei, Crespo, se o planteas como moción ou planteas, non sei o plantexamento, pero bueno, voulle chamar proposta, ao mellor podía esperar ao próximo pleno, para efectivamente poder traballar en algunha emenda, porque baixo o noso punto de vista efectivamente quedase curta para que me entendas perfectamente. Pero tamén, eu nun debate que estamos tendo e que non tuve unha ocasión de dicilo desde o principio, pois quería mandar un mensaxe tamén a xente que nos está escoitando, particularmente pois ao comercio, aos autónomos, a hostelería, as empresas, as pymes, a todo, sobre todo a xente que o está pasando mal, moi mal, e que hoxe non estamos falando nada deles. E iso eu quero tamén aproveitar esta ocasión que teño agora, pois tamén para decir que non estamos moi conformes con o conteúdo deste pleno, en parte por eso, porque houve tempo suficiente para que, a parte desta proposta que trae o alcalde, pois pudéramos xa falar dos problemas que en estes momentos está tendo unha boa parte da nosa ciudadanía. Digo que queda corta porque, efectivamente, hai que falar da raíz do problema. E o problema, pois todos sabemos de onde ven, estamos falando que é unha lei do ano 2012, unha lei de estabilidade que foi remachada incluso no ano 2014 para conseguir o equilibrio presupuestario dos concellos, pero non así, sin embargo, das comunidades autónomas ou do propio goberno, que os concellos tiñan que facer ano tras ano o seu balance de remanentes e de superávit, e sin embargo as comunidades autónomas, como dicía, non conseguiron ou facían cada 4 anos. E, ademais, con algunhas cuestións perversas como a famosa taxa de reposición que impedía que os concellos puderan facer nova contratación de personal, sobre todo xente que se iba xubilando e que este tema o impedía. Mire, señor Crespo, como estamos no plano de remar todos xuntos, pero permítame só unha cuestión. Cada un de nós nosos partidos temos maneiras distintas de ver a política. Usted eso non me podrá negar, e incluso usted en algunhas cuestións pode ter planteamentos parecidos a min ou eu parecidos ou nós parecidos aos planteamentos que pode ter vostede. Pero é verdad que se sacrificaron os concellos non tanto por axudar a xente, senón por axudar a banca. Aí están os datos e eu non quero meterme en este aspecto máis, pero aí están os 70.000 millóns de euros de rescatar a banca e despois prácticamente regalárselle, como temos o exemplo, se o queremos decir, ben cercano. Pero, como lle dicía, estamos no plano de traballar en positivo. Por lo tanto, eu creo que temos que reconocer en este primeiro debate, se así o quere, que temos que facer de forma clara referencia á lei Montoro, temos que facer de forma clara referencia ao remanente. Vaya terminando. Sí, termino, de verdad que termino. E temos que facer mención de forma clara tamén que de forma inmediata, como lle dicía, vamos a facer un plan, como presentamos os socialistas, pero desde logo, como vostede nos chamou, estamos dispostos a sentarnos a negocialo e a negociar un plan, desde logo, como lle digo, ambicioso, donde nós nos comprometemos a pedirlle ao noso goberno central que elimine ou elimine en parte, como vostede dice, pero eu xa digo que se me parece que queda corta a súa postura, que elimine en parte a lei Montoro para que permita aos concellos gastar al menos a maior parte de superávit. E termino. Pero dito isto, señor Crespo, temos un concello ao lado que se chama o Concello de Silleda, que xa votou mau aos seus remanentes, xa votou mau ao seu presupuesto e xa ten unha parte do seu proxecto de cara a axudar a xente en marcha. Iso é a parte que nós hoxe máis votamos de menos. E teño que dicilo, pero prometo dicilo en medio minuto. Cando nós dicimos, señora Eva Montoto, que hai que facer test, é porque nos lo están ofrecendo a cooperativa, nos lo están ofrecendo, vendendo,
non o decimos por os tes ten que facelo Non lógicamente. os compre, son os que non quixo o goberno. Non, vale, de acordo. É unha mafia. Están nos ofrecido tamén aos concellos. Non somos como imos facer nós, se non temos nin idea, por favor. Non entro neso porque non nos están ofrecendo a nós, que están ofrecendo a unha entidade bastante superior á que eu estou falando. Simplemente veñen por aí e non o vamos a facer, témolo claro. E además temos asesores en este tema como Nicolás, que eu penso que nos pode asesorar perfectamente. Simplemente decir que precisamente si Nico nos pode asesorar... Non interrompas, por favor. A ver, quedan ahora mismo 5 minutos. Mire, 15 minutos. Quedan por intervir, compromiso. Señor Santalla, por favor, cerra a intervención e, por favor, dígame algo da proposta que fai o BNG, se lle parece ben ou non. A ver, nós o que lle pedimos é plazo para o próximo pleno que facemos o próximo venres, traballamos nunha boa proposta con respecto a isto, porque xa lle digo, quedase corta, e eu agora non teño aquí a emenda preparada. A ver, nós, se vostede di, vamos a apoiarla, non vamos a apoiar, pero quero lle dicir, a proposta é débil. Entón, eu non me vou fixar tanto na proposta do señor Vilariño. É débil. Non me vou fixar tanto na proposta do señor Vilariño, xa lle digo así de claro. Nós vamos a fixar na proposta que nós planteamos. Necesitamos días hasta o próximo pleno para facerlle a nosa proposta, que vai un pouco máis alá, incluso da que usted plantea. Xa lle falei, tasa de reposición, poder gastar os remanentes, etc. Pero sobre a adenda que propón o Bloque non te pronuncias. Hombre, eu se me quere volver a repetir, Paco, porque igual non a teño clara, pero quero dicir que non nos vamos a precipitar en este tema. Se usted dice, oi, pois va, Paco, se non te importa, repita a emenda, hombre. Mira, a emenda ten unha filosofía clara, que Paco, non andes con rodeos, repita a emenda taxativamente, senón non hai forma de coordinar o tempo. Vale, dirixirse ao Goberno do Estado para exixir a derrogación da Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostibilidade Financiera, Lei Orgánica de 2/2012 de 27 de abril, nesta situación de grave crise para que deste xeito se podan destinar os recursos dos concellos a políticas activas de emprego, solidariedade e reactivación económica. E que aquí, sin isto, non podemos falar de axudar a ninguén, porque aquí é onde están os cartos do concello. Vale, Santalla, valeulle así. Pois máis mo ratifica. Se a vostede lle vale e a compromiso enfocada nese camiño, porque así o plantexamos nós, é dicir, suprimir a regra de gastos, suprimir o tema da tasa de reposición, bueno, e algunha cuestión máis que queríamos plantexar, se somos capaces de esperar o próximo pleno, pois a nós gustaríanos para complementar a proposta que se está facendo tanto por o Partido Popular como por o Bloque Nacionalista Galego. Intervención de compromiso. Varias cousas, porque vai a ser a última intervención de compromiso en este pleno. Primeiro, decir que ser absolutamente escrupulosos co orden de intervencións como está sendo compromiso é complicado en vista de como están funcionando o resto de grupos, e falo de todos, porque a nós tamén nos gusta, lóxicamente, intervir, somos o partido mayoritario da oposición e estamos sendo absolutamente escrupulosos cos tempos e con todo, vale? Pero que as cousas a mellor se poden decir, digo por todos, en menos tempo. Empezo polo final, en canto a engádega do BNG, estamos a favor absolutamente e apoiámola como creemos que neste momento non pode ser de outro xeito. O principio do pleno, quero ser absolutamente constructivo, O principio do pleno dirixíase o rexidor a Teresa Varela dicindo que tiñan pensado facer unha política económica absolutamente contraria a que fixo o goberno anterior. Eu quero dicir que estamos absolutamente orgullosos de que grazas á política económica do goberno anterior agora hai moitas máis posibilidades de facer fronte a esta situación que en caso dun concello endebedado. E eu non estou falando da xestión que fixo o Partido Popular no anterior mandato de Pepe Crespo. Estou falando do que fixemos nós. Estamos preparados máis ca nunca como un dos concellos máis solventes de Galicia. Non hai ningún concello máis solvente que o Concello de Lalín, no que deixamos 8 millóns na caixa e 0 de débeda,
para facer fronte a políticas que axuden á reactivación económica do que estamos sufrindo. E voulle decir tamén que, como dixo que non sabía que iba a pasar co tema dos ingresos, que nos, chegado ao caso, enfrontarémonos frontalmente a subida de impostos municipais como podería ser o IBI, que se fixo na pasada crise, e que queremos que, unha vez máis, non teñen que ser os máis débiles unha vez os que teñen que pagar o pato da crise impostada por outros. E o que quero decir tamén é que é máis que evidente que a administración local sempre ten que estar pagando o pato do absoluto desfase e desmadre que están facendo outras administraciones, nomeadamente as administracións autonómicas. Mira o déficit que ten Galicia, e xa non lle falo da administración do Estado, que imos estar o 120% do PIB de débeda. Precisamente, eso paga a administración autonómica en este momento. E, señor Crespo, como é a última intervención, quero deixar claro a todo o pleno, especialmente ao goberno de Lalín, vou dicir a portuguesa que ao grupo de compromiso, que eu só podo falar polo grupo de compromiso, por favor, en esta tesitura de loita contra a pandemia do coronavirus e as súas repercusións económicas, por favor, non nos consideren adversarios políticos en este momento, senón os seus aliados. Estamos aquí para traballar conxuntamente con vostedes ao nivel que vostedes consideren. Gustaríanos estar ao mesmo nivel en canto a unha mesa de negociación e de traballo para poder sacar adiante os temas sin condicións, e aquí o que nos demandan os veciños e veciñas é traballar conxuntamente para sair disto. Xa habrá tempo de facer oposición, pero en este momento o compromiso é un aliado do goberno na luta contra a pandemia do COVID e as súas repercusións, e por favor non nos consideren adversarios. Nada máis. Moitas gracias. Canto queda, Carlos? Quedan 9 minutos, polo tanto, señor Vilariño, se quere un minuto, dolle un minuto a cada grupo, e eu xa non interveño agora, e cerro e votamos. Porque se hai que votar esa adenda, pois hai que votar dúas veces. 30 segundos. Venga, pero 30 segundos dos meus, non dos teus. Imagino, calquera dos dous. Vamos a ver, a cuestión é iso, que poder falar de que teñamos recursos para actuar e facer un plan de choque importante para axudar aos nosos veciños en Lalín pasa forzosamente por poder utilizar os remanentes, que o sabemos todos, polo tanto, vamos pedir o máximo. Eu son do contrario, pedir o máximo para despois ter capacidade, e de nós non vai depender, obviamente, do que digamos en Lalín, pero polo menos votar o que de corazón pensamos que cos cartos que temos, que son dos veciños, poder invertirlos. Quanto queda? Vale, non foron 30 segundos, foi un minuto e pico. Pero, Román, un minuto, por favor, Román. Sí, volvo a insistir. Nos vamos a apoiarlo, lógicamente, pero eu quero decir que me gustaría que esta moción, o que sea, que lle chames, o que se chame, que pudéramos preparala con tempo e aunque sea o primeiro punto da orden do día do próximo pleno, que é nunha semana. Pido ese tempo para poder... A ver, Román, non te engañes. Nunha semana non vai haber pleno. Os técnicos non dan preparada a documentación para ter un pleno na semana que ven. No, a mí non hai problema. No próximo pleno. Eu que quero é que mandar isto canto antes para o goberno, porque ten que pronunciarse xa. Isto é algo, non pode esperar a isto, Román. Súmate se queres eso, non te sumes, pero... No, bueno, pero... Vou te dicir unha cosa. En teoría, para a semana, ou para outra máis, vai se pronunciar o goberno. Oye, que queres? Que yo mandemos despois, desde que xa teño un decreto ali feito? Bueno, pois oye, eu sinto porque vai a medias e vai mal encabezada. Quedan 7 minutos, veña. Vamos a votar. Compromiso. Rafa, es algo que aclarar, se non votamos, por favor. Simplemente que se seamos generosos, que pensemos en Lalín e que deixemos adiante os intereses de cada un pensando nos vecinos. Vamos o Partido Popular vai apoiar a adenda que fixo o Bloque Nacionalista. Despois, por favor, Paco, pasa ya exactamente o texto ao secretario. Entón, secretario, temos que votar a adenda primeira polo punto. Claro, primeiro hai que votar... Votamos a adenda do Bloque Nacionalista. Paséibola aos voceiros... Vale, non te preocupes, pasa yo ao secretario. Votos a favor da adenda. Sí, claro. A favor, obviamente. Santalla. Sí, votamos a favor. Señor Cuña. Por favor. Nós tamén. César, queda aprobado por unanimidade. Vamos agora a votar a fondo do punto. Señor Vilariño... O sea, con todo, ahora se vota o fondo
Ahora se vota o fondo con esa engádega, con esa adenda, votase o fondo votase a moción completa, pero con esa adenda incorporada. Bloque Nacionalista Galego? A favor. A favor. Román Santalla? Sí, a favor. Rafael Cuiña? Nós tamén votamos a favor, polo tanto queda aprobado por unanimidade. Perdón, queda aprobado por unanimidade. Bueno, eu quero darvos as gracias a todos porque é a primeira vez que facemos un pleno destas características, que sepades que, salvo Vigo, somos o primeiro premio telemático da provincia de Pontevedra, dos primeiros de Galicia. Creo que nos saleu razonablemente ben. Sin ir máis lexos, hoxe en Lugo empezaron e tuveron que paralo por motivos técnicos. Eu quero agradecerlle a todos os que fixeron posible da parte política, que estuvestes todos aí á altura colaborando con nosos técnicos para que pudera ser posible eso. Agradecerlle aos secretario e máis ao interventor que tamén tuveron que adaptarse a isto, e agradecerlle moi especialmente ao equipo de informática do Concello, nomeadamente a Carlos Vence, que nos formou a todos daquela maneira, porque nunca tiñamos tempo, e é verdade que o pleno saleu un éxito. Tamén agotamos regular, quedan 5 minutos, e, por lo tanto, oye, se non pleno destes, que non hai rogo nin preguntas, que non hai rogo nin preguntas, e que non hai emocións, consumimos 4 horas, eu ben vos digo unha cousa, eu xa sei que o pleno é o momento de esplayarse e todos os grupos e tal, pero, a ver, tedes que facer unha reflexión. Este pleno tiña que durar 1 hora, como moito, e durou 4. É unha auténtica barbaridade. Creo que todos nós tenemos que facer propósito de emenda, no sentido de que, a ver, se este pleno, o próximo que teñamos, mocións e tal, pois estamos falando de irnos a 7 ou 8 horas. Entón, a ver, eu creo que é unha auténtica barbaridade. Eu creo que temos que aprobar un regulamento o antes posible e intentar resumir as intervencións de todos nós, porque senón, ben vedes, este pleno, e aseguro-vos que este pleno na Diputación duraba 30 minutos. Eso seguro vos. Que che gustan os refráns, vouche dicir hoxe, díxolle o pote o caldeiro. Non. Eso diga yo ao seu colega Paco Vilariño. A mí non me pode decir. Que máis enreda de todos, hai que andar cortando sistemáticamente. A mí non me pode decir. Rafa, non acabaches o refrán. Ti non acabaches o refrán, quedouche corto. Bueno, moitísimas... Pódense facer dúas en 15 segundos, que é o que tardo eu. Nós queríamos ver a posibilidad de algún tipo de donación, pero xa o veremos para o próximo pleno, se vos parece. Vale, de acordo. E tamén queríamos ver a posibilidade de que o pleno se pudera facer en un sitio pois aberto, pois o auditorio, non sei, que o alcalde vexa esa posibilidade. Vamos a estudialo, Román, vamos a estudialo, temos que cortar. Vamos a estudialo e falaremos co secretario, que o secretario, pois, teñe pánico, mira la link. César, que estou curado de todo. Un día a semana. A semana que ven estou aí un día. Intentamos facer pleno nas parroquias e dixo que nin de broma. Pero ahora é o momento, Rafa, ahora é o momento das parroquias. Moitísimas gracias a todos, levantamos a sesión. Moito ánimo a todos, un saludo. Gracias, igualmente. Unha aperta. Cuidade vos. Venga, hasta logo a todos. Hasta logo. Chao a todos. Cuidade vos todos. Chao. Sí, que teño.